Boa tarde a todos, a todas. Iníciase a sesión extraordinaria do Concello Pleno do día 6 de maio do 2024 para tratar os asuntos incluídos na orde do día. Antes de comenzar, dicir que as competencias do noso compañeiro Monti, por motivos de saúde, as vai a asumir entre Isabel Rego, a nosa concelleira de Xunto a Ti, e Jaime Ponce, para que así conste e que todos estén informados. Primeiro punto do orde do día. Expediente 900-2024, modificación orzamentaria mediante crédito extraordinario suplemento de crédito 19/2024 CE-SC. Ten a palabra o señor secretario para que dé a lectura ao ditamen da Comisión Informativa de Facenda, Patrimonio e Personal do día 26 de abril do ano 24. Cando queira. Boas tardes. Moitas gracias, señor alcalde. Dase conta do extracto do ditame da Comisión de Facenda, Patrimonio e Persoal, cuxa parte resolutiva é a seguinte. Proponse ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar inicialmente o expediente de modificación de crédito na modalidade de crédito extraordinario / suplemento de crédito financiado con cargo remanente líquido de tesouraría resultante da liquidación do exercicio anterior, de acordo co resumo que aquí se insire e ao cal me remito. Esta modificación financiase con cargo remanente líquido de tesorería nos termos que aparecen aquí reflectidos no cadro, por un importe total de 322.436,47 euros. Segundo, expor este expediente ao público mediante anuncio no Boletín Oficial da Provincia por 15 días hábiles, durante os cales os interesados poderán examinalo e presentar reclamacións ante o Pleno. O expediente considerarase definitivamente aprobado se durante o citado prazo non se presentan reclamacións. Caso contrario, o Pleno disporá dun prazo de un mes para resolvelas. Terceiro, unha vez sexa aprobado definitivamente, será publicado no Boletín Oficial da Provincia para a súa entrada en vigor e aplicación aos correspondentes créditos con cargos a aplicacións do Estado de Gastos do Orzamento Municipal 2024. Comisión Informativa de Facenda, Patrimonio Persoal por 3 votos a favor dos concelleiros do Grupo Municipal do PP e 3 abstencións dos concelleiros do Grupo Municipal do PSDG-PSOE, do Grupo Municipal Primeiro Ortigueira e do concelleiro Xalo Arizales do Grupo Mixto, acorda ditaminar favorablemente dita proposta e propoñer ao Pleno a súa aprobación nos seus propios termos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor secretario. Ten a palabra o señor Marco Xal. Grazas, señor alcalde. Esta modificación orzamentaria faise necesaria debido á falta de previsión e dunha xestión ineficiente por parte do seu goberno. É inaceptable que sigamos sen orzamentos e isto fai que teñamos que volver por enésima vez a recorrer o remanente de tesorería para cubrir gastos básicos. Esta situación demostra unha vez máis a incompetencia do equipo dirixente do Concello, encabezado por vostede, polo PP, e respaldados por Xunto a Ti. Resulta irónico que aqueles que criticaban a mala xestión desde a oposición agora a reproduzan estando no poder. É importante sinalar que, se esta modificación non se aproba, as consecuencias recaen sobre a veciñanza, xa que esta a que sofre a competencia do goberno e non cobren as facturas pendentes. Sen embargo, non deberíamos aceptar esta situación como inevitável, senón máis ben como un resultado directo das decisións tomadas polo seu goberno. Nós, como oposición responsável, non nos imos opoñer a esta modificación, xa que recoñecemos a necesidade de garantir o pago das obrigas contraídas. Faise necesario tamén que se establezan medidas para evitar que esta situación non se volva a repetir unha e outra vez. Porque en menos de un ano de goberno levan xa 4 créditos extrajudiciais. Ortigueira merece un goberno que actúe con responsabilidade e transparencia na xestión dos recursos públicos, algo que claramente vostedes non están facendo. Está ausente na administración actual. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Marco Xal. Ten a palabra a señora Isabel Rego. Bueno, como xa se explicou o señor secretario, mitad delas veñen e que non existe
gracias a que, como puderon ver, a liquidación do orzamento do 2023 arroxa un saldo de 3.225.243,26, pese a que moitos decían que non íbamos chegar a esa cifra, pois chegouse unha das máis altas dos últimos 10 anos. E isto tamén se debe a moitos axustes que estuvemos facendo. Sí que é certo que vamos tarde nun presuposto, pero iso tampouco conleva a que sea, existe este remanente de tesorería que se pode aplicar para e tamén, aínda que os fixera un presuposto, non implicaría que non houbera que traer reconocementos extraxudiciales para dito pago. Non teño máis que decir. Moitas gracias, señora Rego. Ten a palabra a señora Franco. Moitas gracias, señor alcalde. Nosotros votamos a conta e este o quinto recoñecemento de crédito que traen ao pleno en menos dun ano. Vostedes, tanto o señor Calvín como a señora Rego, que estaban totalmente en contra dos recoñecementos extrajudiciais, pois teñen un marcador claramente negativo. Recoñecementos 5, orzamentos 0. Pero é que non é só eso, é que se aprobamos todo o que nos traen hoxe aquí, deixarán o remanente tembrando. Non é verdade o que di a señora Rego, que antes había moito de contas, agora se lle escapan. Non temos 3.200.000 euros no remanente, tío o informe de intervención. O informe de intervención di que a eses 3.200.000 hai que restarlle 1.093.000 e 23.000 euros máis. Así que, polo menos, non nos engane. E máis, se non empezamos a controlar esos gastos antes de final de ano, probablemente estaremos en números vermellos. Eu quero explicar ben este asunto porque os provedores non merecen o que vostedes están facendo. Estamos falando dun recoñecemento de máis de 330.000 euros con facturas do seu mandato, e volveu a mentir, señora Rego, dos anos 23 e 24. E 24. Lle rogaría que non me interrumpise, que a vostede creo que non a interrompeu ninguén. Hai facturas incluso de xaneiro deste ano, o que significa que xa a principios de ano contrataron traballos coas partidas esgotadas ou directamente sin partida orzamentaria. Por certo, que lles pedimos na comisión que nos informasen de varias facturas e ata o día de hoxe non soupemos nada. Non sei se hoxe nos teñen algo preparado, evidentemente hoxe xa é tarde. A transparencia, está claro, tampouco é o seu fuerte. A realidade é que son vostedes unha auténtica máquina de gasto descontrolado. E non o digo eu, o di o informe de intervención que o teño aquí. Un informe que, empregando unha das palabras favoritas do señor Calvín no anterior mandato, é demoledor. Porque fala, entre outras cousas, de nulidade dos contratos e de infraccións moi graves, por non ter crédito. Constan no expediente, además, varias dilixencias con certificado negativo de crédito. É dicir, vostedes preguntaban se había crédito para facer unha contratación e a intervención lles decía que non. E ainda así, contrataron igual. O que significa que, ademais de non ter en conta o que lles din os funcionarios públicos, son vostedes uns irresponsables contratando servicios que saben que non van a poder pagar e obrigando, ademais, aos provedores a esperar meses, algúns xa levan, incluso cerca de un ano. Recordan cando para vostedes os informes dos funcionarios eran tan importantes aos dous, ao señor Calvín e á señora Rego, que lles impediron votar a favor do Xeoparque? Se acordan? Que lles pasou que agora non lles fan nin caso os informes? Que cambiou? Que agora gobernan, claro. Di o informe de intervención, textualmente, constituyen infracciones moi graves os compromisos de gastos, reconocimiento de obligaciones e ordenación de pago sin crédito suficiente. Precisamente o que están facendo vostedes. A modo informativo, por certo, lles digo que noutros concellos, que temos varios exemplos, o que está facendo a oposición nestes casos, cando os gobernos lles presentan este tipo de recoñecementos, é derivalos directamente ao Consello Consultivo da Xunta e que sexa este o que dictamine exactamente as irregularidades e as indemnizacións que lles corresponderían aos provedores por non cobrar. É importante que os veciños saiban
que se os proveedores non cobran, non é culpa nin responsabilidade da oposición, senón de quen contrata sin crédito, de quen fai caso omiso dos informes de intervención e de quen, a pesar de levar case un ano gobernando, aínda non nos presentaron ningún borrador do presuposto. Non é que vayan un pouquiño tarde, é que van moi, moi tarde. Eu doulles desde aquí un consello aos proveedores deste Concello. Cada vez que contraten un servicio con este Concello, pidan o justificante da retención de crédito, porque senón estarán condenados a esperar meses e meses e meses para cobrar. E agora vamos a ver en que gasta o carto público o goberno de PP xa, porque, ademais de ter sin pagar a luz, a auga e o gasoil, que suma casi 100.000 euros neste recoñecemento extrajudicial de 330.000, gastan e gastan e gastan no que máis lles gusta a vostedes, que son as festas e festexos. Eu voulles ler algunha das partidas que traen a esta modificación. Fiestas populares e festejos, 699.099,99. Fiestas populares e festejos, 3.850,10. Fiestas populares e festejos, 7.309. Fiestas populares e festejos, 2.100. Fiestas populares e festejos, 1.500. Fiestas populares e festejos, 5.114. Festas populares e festejos, 9.100. Gracias tamén a este recoñecemento, miren por onde, enterámonos de varias cousas que non sabíamos porque, non sabemos por que non se lles deron publicidade. Resulta que temos unha escola de teatro e estamos pagando un profesor de teatro, algo que non sabíamos porque non está nas redes sociais do Concello, non sabemos por qué. Estou convencida de que os veciños estarán enterando agora mesmo, estarán tan perplexos como nos quedamos nós. Por que non se anuncia que temos unha escola de teatro nas redes do Concello, igual que se fan e se anuncian outras actividades? Claro, cando nos enteramos de que este profesor era para un grupo, pou non poñer entre comillas, un pouco pechado de élite, pois xa o entendimos. Permítame o chance aos señores do goberno. Será que esta escola se paga en exclusiva para que os amigos e as amigas do PP sigan facendo teatro? Pero hai máis. Din os informes de intervención que están facendo literalmente, e o di en moitos casos, subvencións encubertas ás asociacións. A algunhas, porque a outras nin iso. Estas subvencións encubertas e sin crédito supón que as asociacións están cobrando tarde e mal. E todo iso faise sin un mínimo de transparencia. Outra das palabras que tanto usaba o señor Calvín no pasado mandato, que agora debeu de borrar do seu dicionario particular. Dáselle cartos a algunhas asociacións, non a todas, de forma pouco transparente e aínda encima sin crédito. E encima tardan meses e meses sin cobrar. É dicir, téñenas todas. Precisamente as asociacións o que necesitan é transparencia. Necesitan convenios. E os veciños teñen e temos dereito a saber como se pregan os cartos públicos coas asociacións, canto se lles dá a cada unha e en base a que. Porque unhas teñen cedidos locais, aínda que non teñan convenio ni ningún documento que sustente esa cesión, e outras non teñen absolutamente nada. Teñen tamén un problema coas carpas e coas festas. Un problema gordo. O máis ben ese problema témolo os veciños. Pagamos carpas sin criterio, a uns sí e a outros non. Pagamos cartéis das festas, a unhas comisións sí e a outras non. Pagamos bandas, a unhas festas sí e a outras non. Isto non pode ser a criterio do goberno. Ou se regula de alguna maneira para que sexa xusto e transparente para todos os veciños, ou hai que frenalo, porque están convertindo o Concello e o carto público nun pago de favores que é totalmente escandaloso. Atopámonos neste recoñecemento con facturas que vamos a chamar irregulares. Porque facer o traballo un ano e facturar o seguinte é unha irregularidade. E aquí temos varias, como por exemplo as beirarrúas de Abanca. Dividir o mesmo gasto en dúas facturas é outra irregularidade, yo digo a concelleira de Cultura, porque fixeron isto cos gastos dos disfraces da cabalgata. Fixeron unha retención de crédito para un gasto, pero resulta que aquí ven outra factura co mesmo concepto. Supoño que os disfraces costarían máis do que tiñan naquel momento no presuposto, e agora ven unha partida co resto
do que nos costaron os disfraces da cabalgata de Reis. Isto é unha irregularidade, podenllo preguntar aos funcionarios que teñen hoxe aquí presentes. Estamos falando dos cartos de todos os veciños. Estas irregularidades estánse convertendo no seu modo usual de facer as cousas, e non pode ser. Están xestionando o carto público, non están xestionando os seus cartos privados. Pero o peor de todo, como decía, é o despilfarro. As festas e festexos que neste recoñecemento son máis de 30.000 euros. E iso xa sin contar o que xa temos pagado de sardiñas, de festa nos xardís ou de pistas de xeo. Esas xa as temos pagadas anteriormente. E alguén lles ten que poñer freo, porque se os deixamos facer e desfacer ao seu antollo, deixarán a economía do Concello tembrando en poucos meses. E fíxense que listos son os veciños de Ortigueira, que foron os primeiros en poñerlles ese freo, porque non lles deron maioría, non lles deron carta blanca para facer e desfacer e gastar sin control. Por iso nós, como oposición, temos que exercer ese papel que os veciños nos deron de control ao goberno e poñer freo a ese despilfarro que están facendo. Hai que empezar a xestionar de outra maneira. Hai que priorizar o que é importante e deixar de gastar no supérfluo. Si temos que deixar as simpatizantes do PP sin teatro, pois haberá que deixalas. Si temos que deixar de pagar os cartéis ás comisións de festas amigas, pois a mellor hai que deixalo. Porque así o mellor, cando veñan do cole a pedirnos cambiar a sirena actual por unha musical para mellorar a vida e a convivencia dos nenos, pois non tenemos que decirlles que non hai cartos, porque xa os gastamos en festas. Recorda a señora Cartelle cando lle quitou 25.000 euros a unha partida do CEIP para dedicalo a festas e festexos. Nos dixo aquí neste pleno que, a ver, que os nenos non pasaban fame nin frío. Home, só faltaría. Pero necesitaban unha sirena musical e resulta que non teñen sirena musical porque os gastos do CEIP o gastaron en festas e festexos. Temos que ter un orzamento que sexa a guía do que se pode gastar e do que non, que establezca prioridades que vostedes agora mesmo non teñen, porque senón vamos a estar facendo recoñecementos cada 2 meses, vamos a seguir gastando en festas e festexos mentres as auténticas prioridades deste Concello siguen sen atender, vamos a ter que aprobar modificacións cada 2 meses de 300.000 euros ata que acabemos co remanente, e cando acabemos co remanente, que facemos? Como responsables tamén dos cartos públicos e da súa xestión, que somos tamén a oposición, e vendo o que están facendo vostedes con estes cartos e cos aforros de todos os veciños do noso Concello, nosoutros propoñemos deixar este asunto sobre a mesa, xuntarnos todos os partidos, poñernos a traballar nese borrador de orzamentos que nos fai moita falta e que dixo, por certo, vostede, o señor alcalde, hai uns meses nunha emisora de radio que xa estaba moi avanzado. Pois vamos a ver como está ese borrador de orzamento tan avanzado. Vamos a ordear as axudas e os convenios coas asociacións. Vamos a ver como establecemos esas prioridades que debemos ter neste Concello e vamos a poñer un pouco de orden nas contas públicas en este despropósito no que están convertindo a súa xestión económica. Podemos empezar a traballar mañá, para non demorar nin o orzamento, nin o cobro dos provedores. Quero recordarlles que no pasado recoñecemento extrajudicial tamén o deixamos sobre a mesa e conseguimos aforrar os gastos dos alquileres das vallas que suponían daquela 60.000 euros ao ano. Eu estou segura de que nesta ocasión volverá a pasar o mesmo. Se entre todos traballamos para poñer orden neste gasto, os maiores beneficiados serán, sen dúbida, os veciños de Ortigueira. Por iso, repito, solicitamos que se vote deixar este punto sobre a mesa e empezar a traballar a partir de mañá nos orzamentos e nas auténticas prioridades e necesidades do noso Concello. Moitas gracias, señor Franco. Ten a palabra o señor Muras. Boa tarde, moitas gracias, señor alcalde. Bueno, eu o que lle quero comentar é que pouco tardou en darnos a razón. E a miña pregunta é unha das últimas que fixo a señora Franco tamén. Cando acabemos co remanente, como van a facer? Porque ese é o que lles insisto en todos os plenos. O informe da señora interventora di moi claro: o importe remanente de tesorería deducido da liquidación do exercicio 2023
é de 3.225.243 euros. E tras efectuar as correspondentes modificacións orzamentarias mediante incorporación de remanente, a esta cantidade quitámoslle 23.676 euros, xa quitados 1.093.185, o cal quedarían hasta hoxe 2.108.382 euros. E cando lle quitemos, se sai adiante, este punto é o seguinte, 322.434 quedan 1.785.000 de remanente de 3.225.000 que había antes. Este remanente, isto vou dicir a señor Rego, estas son as cifras de remanente, este remanente non é seu, señor Rego, e non colla o que é seu, porque coller o que é seu chamase doutra forma que ben sabe como se chame. Por favor, non me interrumpa. Este remanente é o aforro noso, do noso Concello, durante moitos anos, do goberno de Muras, do murismo, como lle chaman vostedes, este remanente. Cerramos o exercicio 2022 cun remanente de 1.800.000 euros e cerrouse o exercicio do ano 23 cun remanente acumulado de 3.225.000 euros. Porque non me dirán vostedes que aforraron diñeiro para remanente, porque no mes de xuño e xullo xa estaban dicindo que non tiñan cartos para bolígrafos. Logo, se non teñen cartos para bolígrafos no mes de xuño e xullo, como fan para aforrar 1.400.000 euros no mes de decembro de 2023? Co cal non engañen. E apropiarse do que non é dun ten un nombre. Entonces, vostedes de aquí en adiante consigan o remanente que queiran. Este remanente, 3.225.000, correspóndelle ao goberno de Muras, ao humorismo e ao goberno do Partido Socialista. Ese é o que lle podo dicir en este sentido. E tamén, como lle digo, cando acabe co remanente, que a este paso, logo vai acabar a ver de que tira. Porque o presuposto que teñen vostedes é o mesmo presuposto que tiñemos nosotros. Vostedes nin se molestaron, e vai un ano, non se molestaron en facer ningún presuposto. Ese presuposto, que era un presuposto malísimo, do peor que había, que votaron en contra, siguen con el. Ese é o presuposto que teñen. E non teñen nin ganas de sacar un presuposto novo, porque senón xa o terían sacado. Sáqueno cando queiran, pero, bueno, a miña opinión do seu goberno e o meu concepto pois está totalmente claro. Esperaba realmente outra cousa, pero, bueno, é o que temos, non? Nos, se ahora mismo este punto non sale adiante, queda sobre a mesa, como di a compañera señora Franco, aquí quen vai sair perxudicado son os proveedores que presentaron as súas facturas ao Concello de Ortigueira e que non cobrarán. Eses son os que saen perxudicados. E nosotros non vamos a perxudicar a ningún proveedor do Concello de Ortigueira, sexa veciño do Concello de Ortigueira teña así aquí o seu negocio ou non. Son compromisos adquiridos, eses compromisos adquiridos pois hai que pagalos. Se logo non estamos de acordo co gasto, pois hai outras medidas a tomar en caso de que o consideremos oportuno. Nós, en este caso, non vamos a votar para que o punto quede sobre a mesa, vamos a favorecer a que o punto saia adiante para que os proveedores poidan cobrar. Tamén lle quero dicir á señora Rego que minte en outro tema. Eu non conta totalmente a verdade. Que na relación de facturas que vostedes presentan aquí, do noso goberno, encontramos unha factura de Fenosa que pode estar aí por algún tema de revisión. Fenosa pagouselle sempre, e cando é seguro que hai facturas de antes e despois desta que está aí metida. Algún problema tendría, e estaría en revisión por parte dos servicios técnicos como moitas veces, porque nos teñen colado pois sí que algunhas facturas, e esta pagas agora. Pois é un gasto que hai en curso, igual que o gasoil e outras cousas que pode haber. E outra factura que había pendiente, que tamén está aí, é a factura da empresa que nos fai os traballos do programa de envellecemento activo, que tampouco ten sentido que esa factura este pendiente de pago, porque esta factura tiña crédito, porque tiña contrato. Entón, se tiña contrato, tiña crédito no seu momento, e esta factura puido estar pagada antes, non? Entón, logo a nosotros, do noso goberno, non nos diga nada das facturas que teñen. Eu non lles digo nada no sentido en que eu entendo esta situación, pero esta situación é a mesma que me pasou a min o ano anterior e os anos anteriores, e fun sumamente criticado e sumamente castigado por vostedes aquí, señor alcalde. Moitas veces. Esta situación é a situación do Concello de Ortigueira que se ten que dar, porque, como lles dixe moitas veces, o presuposto que hai no Concello de Ortigueira non é suficiente, non chega. 6.300.000 euros non son suficientes. Fáltanos, pois, 1 millón máis.
ese millón máis que necesitamos para gastos, témolo que ter tamén para ingresos. E para facer eso, temos que aumentar os ingresos por algunha vía. E, de momento, a vía de impostos para nosotros non é viable, de aumentar as tasas, os impostos, os tributos non é viable, logo hai que ter outro tipo de solución. Poden ter outras solucións temporais, eu poidolles dicir algunha. A venta de madeiras, existencias de madeira que teñen, puntualmente, podelle solucionar algo, pero fíxense vostedes que en menos de 11 meses de goberno, pois van gastados de 3.225.000, pois a diferencia hasta 1.800.000. É dicir, que se vamos a este paso, moita madeira temos que vender para dar soportado os gastos que ten o noso Concello, non? Poden vir outro tipo de ingresos por instalacións, por parques eólicos. Ese parque eólico que está aí en marcha pode haber e pode ser unha solución ao mellor para o Concello a nivel económico. É unha cantidade de diñeiro moi grande. Ese parque que vostedes din que eólicos así non, pois ao mellor económicamente no seu momento van a agradecer. Non quere dicir que non agradecen, porque o Concello de Ortigueira o vai necesitar. Eu dígollelo moi claramente. O que sí non me parece tamén é que se nosotros nos decía moitas veces que gastábamos en cousas innecesarias, que están facendo vostedes facendo exactamente o mesmo de moitas cousas que estábamos facendo nos antes, porque están a repetindo, porque eu novedades non lles vexo absolutamente ninguna novedade no Concello de Ortigueira. Están gobernando, se cabe, peor do que se gobernaba, non? E como vamos a ver nos seguintes puntos, pois, bueno, eso queda máis que demostrado. Bueno, eu non entendo porque agora fan uso deste remanente no 2024. Porque non se fixo no 2023, porque votaron 6 meses do ano 2023 machacando a xente que Muras non deixara nada, que deixara as contas todas baleiras. Mentira, totalmente mentira, é falso, e foron contando casa a casa e veciño a veciño esta situación, e asociación a asociación, sabendo que tiñan un diñeiro aí. Como lles digo, que se cerrou o presuposto do ano 2022 1.800.000 euros en positivo, o que vai quedar hoxe, cerrouse o ano 2022, porque non fixeron uso dese remanente durante os 6 meses do ano pasado e non lle pagaron á xente o que se lles debía. Porque hai que ter a todas as asociacións que veñen hoxe ou que veñen hoxe a pleno, todas as asociacións culturales, sin cobrar logo un ano, sin necesidade. E moitas facturas de proveedores que se levaron en recoñecementos anteriores e incluso neste, sin necesidade, porque non o traen a pleno e se fai un recoñecemento de crédito con cargo a remanente, se limpia eso como nós tiñamos pensado facer, e xa está, non hai ningún problema. Se non vai pasar nada, pero non hai por que retrasar esas empresas, a todas as empresas, a todos os proveedores, o cobro casi un ano, simplemente por manter a bandeira en alto de dicir que Muras deixará mal a economía. Se é unha tontería, porque hoxe vemos que non era verdad. Hoxe vemos que o informe da señora interventora, totalmente demoledor, como decía o señor Valentino no seu momento, e eu digo que clarificador, dice os cartos que quedaban nas arcas do Concello, tanto a nivel de bancos como a nivel económico. Eu creo que estas cifras, como decía antes a señora Rego, poñendo esa medalla, cando excusa poñer esa medalla porque este diñeiro non é dela, non lle pertenece, entón as palabras ten que devolvelas, estes 3.225.243 pertenecen ao goberno de Muras, gústelle ou non lle guste. Se non, explíqueme, porque entonces, durante os 6 meses anteriores, vostedes que aforro fixo? En que partidas o fixo? Non me fai falta nin agora nin despois, señora Rego. Pero, non, sí me interesa, pero non conte mentiras, porque igual que di que vostede fixo o presuposto do ano 2016, cando é mentira tamén, pois agora a ver como fai o do ano 2024. Veremos a ver como fai, porque como non fai a señora interventora como fixo, a señora interventora no seu momento vai lista, porque vostede de presuposto ten moi pouquiños coñecementos, porque así se veu máis tarde, e ainda se veu agora hai un pouquiño cando nos dice as cifras que quedan de remanente. Non ten ni na cabeza, imagínate como ten que ser, señora Rego. Pero, bueno, a mí non me engaña,
e os demais engaña quen queira, que eu ben sei cales son as súas actitudes. Pola miña parte, de momento, non teño nada máis que decir, simplemente que quede moi claro que isto se fai e se saca adiante gracias ao noso aforro, senón non salía. E o noso voto, porque se nosotros decidimos, igual que a señora Franco, deixar este documento encima da mesa, isto non sale adiante. E se non sale adiante, os prexudicados van a ser toda esta xente que trae todo este montón de facturas aquí. Esa é a nosa idea. De momento, salvo que nesta intervención se digan cousas que non me guste, cambio de opinión, que tamén pode ser, o noso voto vai ser sacar este punto adiante. Se me molesta, igual cambio de opinión. Pode ser. Moitas gracias, señor Muras. Ten a palabra a señora Cartelli. Gracias, buenas tardes. Bueno, para no ser redundante, pues estamos aquí, ¿verdad?, para a ver si se obtiene el dinero necesario para pagar a los proveedores. Con respecto a algunas palabras que se han utilizado aquí, por alusión personal, diré que la escuela de teatro, bueno, quizá tuviese que mirarlo en el diccionario, pero él quería decir un taller de teatro que está publicitado en la escuela de música y que es libre para que se pueda apuntar todo el vecino que lo desee. Parece que quieren ustedes crear, señora, una imagen nuestra como que venimos a divertirnos a costa del erario público. Eso, como usted muy bien sabe, no es cierto y sabe de sobra todos los trabajos que hemos hecho y que se han realizado. Lo que pasa es que toman ustedes una parte y lo hacen como el todo. Es aquello de que siembra que algo, ¿verdad?, va a germinar. Sus palabras me suenan un poco populista. Y si se ha realizado aquí algún evento festivo, ese que nombran ustedes como si fuera de una manera obsesiva, les recuerdo que era para el disfrute de todos los vecinos. En ninguno se puso reservado el derecho de admisión. Gracias. Muchas gracias. Pasamos logo a votación. Sí, ¿no? Atendemos a petición do Grupo Primeiro Ortigueira de deixar o punto apartado. Votos a favor desta medida? Votos en contra? Abstencións? Non prospera? Procedemos logo a votar. Perdón. Procedemos entón a votar o punto. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Prospera o punto. Moitas gracias. Pasamos ao expediente número 2, expediente 850/2024, recoñecemento extrajudicial de crédito. Ten a palabra o señor secretario para que dea lectura ao ditame da Comisión Informativa de Facenda, Patrimonio e Personal do día 26 de abril do ano 24. Cando queira. Muchas gracias, señor alcalde. Dase conta deste ditame cuxo extracto na parte resolutiva é a seguinte: realizada a tramitación legalmente establecida en virtude da competencia otorgada ao Pleno polo artigo 62 do Real Decreto 500 de 1990 do 20 de abril, proponse ao Pleno a adopción do seguinte acordo: levantar o reparo suspensivo emitido pola intervención municipal á vista do informe emitido e aprobar a liquidación das cantidades a satisfacer derivadas das prestacións referidas cuxa liquidación ascende a cantidade de 330.745,52 euros, por considerar que existen razóns de interese público que aconsellan non acudir á vía da revisión do oficio polos graves prexuízos que iso podería ocasionar para os administrados e para os terceiros que actuaron de boa fe. Segundo, aprobar o recoñecemento extrajudicial dos créditos seguintes, indicados nas tábuas anexas. Paralelamente, iniciar a modificación orzamentaria mediante crédito extraordinario, suplemento de crédito financiado con remanente líquido de tesourería para habilitar crédito orzamentario para aprobar, recoñecer e ordear o seu pago. Dese conta do presente acordo a intervención tesouraria municipal a fin de que dé cumprimento ordeado. A Comisión Informativa
por 3 votos a favor dos concelleiros do Grupo Municipal do PP e 3 abstencións dos concelleiros do Grupo Municipal do PSDG-PSOE, primeiro Ortigueira e do concelleiro señor Xalo Orizales do Grupo Mixto, acorda ditaminar favorablemente a citada proposta e propoñer ao Pleno a súa aprobación nos seus propios termos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor secretario. Ten a palabra o señor Marco Xal. Grazas, señor alcalde. Estamos a maio de 2024, vaise cumprir un ano de mandato e vostedes aínda non teñen sequera un borrador de orzamentos. Un documento fundamental para designar partidas, levar a cabo un proxecto de concello e unha boa xestión do mesmo. Un documento que poderíamos dicir que pola súa vontade refletiría as prioridades dun goberno pensando en crear emprego nos servizos sociais e na cultura, comprometido coa promoción económica e coas parroquias. Por desgraza, temos todo o contrario. O seu proxecto son festas e fotos e festas, paseos á Deputación e á Xunta para volver con compromisos dos que non se cumpriu ningún, ata o día de hoxe. Ningún. Pasamos, señor Calvín, dos anos escuros do humorismo que lle dicían vostedes ao pozo do rego calvinismo, onde vostedes van entrando a cada hora que pasa as súas propostas programáticas, as súas odas ao diálogo e dinamitando todas as pontes de participación cos outros grupos políticos que conformamos a Corporación Municipal. Todas sabemos que os modificativos de crédito son os instrumentos económicos financeiros e contábeis onde os gobernos se retratan ao plasmar en números, en euros, os seus programas, as súas prioridades. Vostedes están gobernando cun orzamento que vostedes mesmos dicían que eran malos, non? Malísimos. Pero están traballando con eles. Temos unha Ortigueira paralizada. Un concello que din que está endevedado. Pero amosando con este crédito extrajudicial un descontrol no gasto un descontrol no gasto. E até é totalmente lógico que cos orzamentos do PSOE e cos desfases de tesorería que dicían e de liquidez que deixou o goberno anterior non poden sentirse cómodos. Ou tal vez, sí, é por iso que non fan un novo orzamento para ter excusas. Comprendemos a necesidade do novo Executivo local de levar adiante un modificativo de crédito para o recoñecemento de débedas, pero non son as do goberno anterior, son prácticamente todas súas, e son para o pago das facturas deixadas nos caixóns por vostedes mesmos. Por iso, avisamos a última vez que acababa a nosa comprensión sobre os modificativos de créditos. Eu dixen 4, con estes que van 5 ou 6 xa, porque a oportunidade que vostedes tiñan para sinalar as súas prioridades políticas e realizar un orzamento poden considerarse acabadas. Non sei eu quen llo diga, señora Rego e señor Calvín, pero esta política que seguen non é boa dirección para a nosa veciñanza. Pero parece que vostedes están empeñados en que o Pleno lle rexeite os asuntos que traen a esta sala, polo simple feito de non ser capaces nin de alcanzar o consenso previo. Non sei se é unha consecuencia dun acto precipitado ou por andar como Apolo sen cabeza sen saber que facer, ou aínda que non teñan probas, pero tampouco dúbida ninguna, é que todo isto sexa unha estrategia orientada ao vitimismo e á confrontación política. Un rexeitamento, non entendemos esa forma de proceder e o de buscar conscientemente un rexeitamento por parte da oposición. Parece un suicidio para un goberno en minoría, que debería estar interesado en conseguir sacar adiante as súas propostas, dialogando e negociando cos grupos políticos, aínda que non sexan afíns. Na vida, señor alcalde, o contido é moi importante, pero a forma en que se fan as cousas ás veces é tremendamente reveladora. Vostede, señor alcalde, seguro que o entende a perfección, e entre ser formais e ser uns informais hai un espazo semántico que por ben de Ortigueira e a súa veciñanza, espero que vostedes non sigan empeñados en seguir percorrendo. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Marco Xal. Ten a palabra a señora Rego. Perfectamente o presuposto. Vostede saldou o ano pasado con un remanente de tesorería de 2.235.000 e pretendía, porque era el ano electoral, traer 1.045.000 no mes de maio, como agora o fixemos nosotros. Gracias a iso, a que vostede non tuvo ese millón,
Ahora o remanente de tesorería son 3.225.245 euros. Es que vostede dixo que habería algunhas facturas. Non, mire, aquí hai a actividade de programa de envellecemento activo do mes de decembro do ano 2022. Hai bandas de gaitas. Hai o Día do Orgullo Gay. Sí, señor, está aquí, teños aquí. E así, algunhas máis. Eu sei que vende moito máis dicirlle aos veciños pois algunha obra, algún proxecto e todo iso, pero non. Tamén hai. Olvidémonos das carpas, entonces, aquelas famosas carpas de 14.800, que tamén o dicía a señora Franco, aquelas carpas do Son Cerveceiro de 14.000 euros, que agora en carpas estarán comigo, gústelles máis ou gústelles menos, pero iso non lles gusta, están bastante menos, con unha cuantía bastante inferior e algunhas nin as paga as arcas municipais deste concello. Iso é o que non lles gusta, que diversas institucións están axudando para que non saian de aquí. É verdad que os gastos e os ingresos son os que hai que buscar ingresos por outro lado. Iso está claro. Pero gracias, e volvo a repetir, o que nos están dando de outras administracións é como vamos indo. Hai un incremento no consumo da luz, como vosotros diredes, como sabedes. De todas formas, moitos dixo a señora Franco, subvencións encubertas. Home, subvencións encubertas estánse lle dando a asociacións culturais deste concello. Non se lle está dando nada. Algúnas sí que estaban adquiridas polo goberno anterior. E nosotros consideramos que tamén se lles tiña que dar. Más que nada porque son de aquí. Sí que é certo que se poden ir no presuposto, que, como dixen, sabemos que é unha tarea pendiente. Señora Franco, en 8 anos estuvemos con 2 presupostos. Entonces tampouco vamos tan mal de tempo, aínda que sabemos que sí. Usted nombrou moitas das facturas que van, pero non nombrou as partidas que se incrementaron, que despois de 8 anos, sin facer casi ningunha actuación na galescola, no asilo, no colexo, iso non interesa, verdad? Esa é a forma de querer, pois, distorsionar a realidade. Unhas obras que sí que estaban metidas polas persoas que son encargadas de esas institucións de dicirnos esas deficiencias, porque o grupo de goberno as ten que atender. Parecelles mal que se arreglaran as aceras da Avenida Escola de Gaitas? Parecelles mal? Despois de ter denuncias e tender os daños desas persoas? Bueno, pois eu creo que se vostede lle rompera a calquera veciño pois unha perna, pois contrataría, aínda ao mellor non seguindo o procedimento adecuado, para que se atendera. Sí, señora Franco. E non se preocupe polo non pago de proveedores. Nunca chegaremos a encher un teatro para pagarlle aos proveedores daquela vez que se privatizara a auga e para iso se pagaran os proveedores que tanto tempo estuveron sin pagar. E iso, como vostede lle gusta moito, é recorrer ao pasado, porque o acaba de dicir ahora mismo, era vostede concelleira nese momento, e de despropósitos vostede tamén sabe dá abondo. Por outro lado, fala de xente dos do PP, dos do outro lado. Quizás ao mellor o seu compañeiro que tiña ao lado era bastante máis novo e ao mellor aínda non era ni maior de edad. Pero eu recordo tamén as carpas VIP e as pulseritas, e aí non podíamos acceder todos tampouco. Por iso, señora Franco, hai que volver ao pasado, sí, é certo, para non cometer os mesmos errores nun futuro. E este goberno podo lle garantizar que está para tratar a todos os veciños de igual forma. E eu, como estuve nesa política que vostede estaba como veciña nada máis, podo garantizar e podo dicir non só eu, que cando estuvo vostede gobernando había bastante desigualdad nos veciños e veciñas neste concello. Non teño máis nada que dicir.
Moitas gracias, señora Rego. Ten a palabra a señora Franco. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, creo que o noso punto de vista quedou bastante claro no punto anterior. Gustaríame insistir na necesidade de orzamento, o dixo claramente o concelleiro do BNG. O orzamento nos marcaría, como decíamos antes, as prioridades que necesitamos neste concello e nos podería poñer orde neste gasto casi despilfarro que nos está sometendo este goberno. Gustaríame poñer un exemplo da xestión deficiente, vamos a chamar, deste concello. Teñen unha factura aquí dunha obra en San Adrián de un proxecto de 7.665. Este é o custo do proxecto, da redacción do proxecto, digamos. A obra creo que son cerca de 150.000 euros. O proxecto é para solicitar unha subvención e a aportación municipal debe ser do 20%. Claro, o 20% de 150.000 euros son, creo que son 30.000 euros. Por que non trouxeron xa esa aportación municipal a este recoñecemento? Ou é que pensan facer outro recoñecemento dentro de, non sei, un mes para cubrir esta aportación municipal? Decía a señora Rego, falaba de que decía eu subvencións encubertas. Non o digo eu. O di o informe da interventora. E non é unha, son moitas. A mellor a vostede, agora, de repente, lle gusta facer as cousas así. Estou convencida de que hai un ano, se no informe puxera subvencións encubertas e nesa mesa estuvera o señor Muras, estaría vostede botando o grito no ceo. Pero claro, agora, como a que goberna vostede, pois as subvencións encubertas lles parece unha forma maravillosa de darlle cartos ás asociacións. E non o é. Non o é. Hai que ser transparentes. Hai que ser xustos. E hai que facer convenios e poñer en marcha a ordenanza de subvencións que temos neste concello. E hai que traballar, e hai que facer o orzamento, e hai que facer as cousas. As subvencións encubertas é unha irregularidade, como lle di a señora interventora. Se van a gloria vostede de que prisa temos en facer os orzamentos e en 8 anos só se fixeron 2. Pois vaya con quen se quere comparar vostede, señora Rego. A vostede que lle gusta compararse conmigo cando eu estaba no goberno hai 20 anos, fíxense. No 99, cando entramos, fixemos un presuposto. A finales dese ano non se ría, porque o que estou contando é verdad, non é un chiste. No 99 fixemos un presuposto. A finales do 99 fixemos o presuposto do ano 2000. No 2000 fixemos o do 2001. E así ata o 2007 que eu me fun. Tamén lle digo outra cousa. Se quere saber quen endebedou o Concello neses anos, revise os informes da débeda dos concellos dende o 2007, se quere, que foi cando eu me marchei, ata o 2012, que é o ano no que maior débeda houbo neste concello. Había 5 anos que eu xa me marchara. En ese momento había outra persona gobernando o concello. Seguro que vostede sabe quen é, e seguro que o señor Calvín tamén sabe quen é, porque é unha persona relacionada con vostedes. Entón, ese tipo de explicacións llas piden a él, vale? Tamén lles digo outra cousa. Se vostedes, cos cartos, fala vostede de que repararon non sei que no CEIP e repararon non sei que na Galiña Azul. Fíxese, daquela se fixo o saneamento de Ortigueira, se amañou a carretera das Pontes, se transformou o antigo escolar na biblioteca que é hoxe, se fixo a remodelación completa da residencia de anciáns, non 4 tuberías ou 4 reparacións que é o que fixeron vostedes agora. Transformamos o embudo que era a Ponte da Penela, que a vostedes seguro que pouco lles importa, pero eu vivía na Penela e recordo o embudo que era aquela ponte. Fíxose tamén a Ponte da Penela convirteuse no que é agora. Se vostedes fixeran... é outra cousa tamén que me acabo de acordar agora. No 2000 conseguimos conseguimos recuperar a bandeira azul da praia de Morouzos, algo que vostede deixa, non sei para que ano, porque como xa nos dixo a outra vez que non tiña preparadas as praias para este ano tampouco, pois non sei cando pensa recuperar as bandeiras azuis. Se vostede fixeran unha 10ª parte de todo o que se fixo daquela, seguramente hoxe non estaríamos falando desto, nin estaríamos botando en cara que vostedes no que gastan
e en festas e festexos. E tiña razón o señor Muras, porque el, mira, achacábamoslle que non facía nada, pero é verdad que deixou aí un remanente. El non facía nada, non gastaba os cartos, pero deixou os cartos aí. O problema é que vostedes non fan nada e están gastando todos os cartos que o señor Muras deixou aí. Ese é o auténtico problema. Nada máis. Moitas gracias, señor Franco. Ten a palabra o señor Benabad Muras. Muchas gracias. Gracias, señor alcalde. Bueno, por ir un poquinho por orden, si revisamos a relación de facturas, e hai unha actuación concretamente da Escola de Gaitas, que fixo a actuación na Cabalgata de Reis o 25 de abril en San Marcos. Pero esta factura foi metida no Concello o día 14 de xuño. A mí xa non me deu tempo a tramitar e pagar esta factura. E por outro lado, do Día do Orgullo Gay, tamén hai outra dunha charanga, que esta sí, que está metida desde o 20 de maio e descoñezo porque non se pagou esta factura. Foi 17 de maio a actuación, meteron no 20, non o sei. Son as facturas que vexo que nos poden corresponder a nosotros, a parte, como digo, a de embellecemento activo que tiña crédito e que puido estar pagada, porque senón non se podría haber feito o contrato, e algunhas que puderan estar aí de fenosa en revisión polo técnico municipal. Bueno, despois, quero lle comentar tamén a señora Rego, que agora vai ser concelleira de Economía e Facenda, que do noso remanente, do noso aforro, cando o ano anterior pretendíamos levar ou pretendíamos unha dotación hacia pasarle o presupuesto dese aforro que tiñamos 1 millón de euros, que non estaría mal porque podíamos facer que era noso, pero non tuvemos o apoio do Pleno. Nese 1 millón de euros iban varias cousas. Iba o festival, iban a finca de Devesos que nos pedían os veciños para facer o aparcamiento, que quedou nada, iba unha dotación para deixar en reserva aquel cobro que nos pedía Viacua, que non sei ahora mesmo en que quedou o tema, se se chegou a facer a auditoría de Viacua, se non se chegou a facer, en trámite de contratación quedara, e reservábanse un diñeiro, creo recordar, en torno a 300.000 euros aproximadamente, por se nos facían a reclamación deses anos anteriores e tiñan dereito a eles. Entón, en lugar de que o pagaran os veciños, pois pagábamoslo co aforro que quedaba aí de remanente. Non sei en que quedou ese tema, nin que quedará, nin como saldrá. A idea era esa, non ter que facer aos veciños pagar o que agora nos poidan cobrar a maiores si lles pertenece, que dai iba a vir a auditoría, se lles pertenecía ou non lles pertenecía. E outra parte era para moitas pistas, pero moitas, e cando digo moitas, son moitas, como lles dixen moitas veces, que non lles vou ler, pero é o cuadro meu que teño aquí, que é o meu plan, como decía o señor Valentino no seu momento, que para o tema de obras de pistas, eso, que necesitaba un plan, un programa, non sei como lle chamaba. Bueno, eu tiño o meu plan, el supoño que el tendrá o del como alcalde, tendrá o del e para min está ben. Aí iban moitas pistas, moitísimas en esa dotación presupostaria, porque como dixen, o que estaba previsto e así se iba a cumplir é que estes 4 anos seguintes, dos cales xa vai un, todos os lugares de Ortigueiras iban a estar comunicados con unha pista aglomerada pintada, todos os lugares, as casas, e nos seguintes 4 anos esas pistas comunicadas. Eu gustaríame que vostedes o fixeran, que vostedes o cumpliran. Non é por poñerme medallas e dicir, se estivera eu, pois eu faría isto e vostedes non o van a facer. Eu quero ter confianza de que vostedes sí que o van a facer. E o que lles pido é que o fagan, que podémoslo facer, non hai ningún problema, porque entre o diñeiro que nos ven da Diputación, que nos ven bastante diñeiro, o ano pasado, quero recordar, 700 e algo mil euros por un lado e 100 e algo por outro. Bueno, entre a parte de gasto social e de obras e o que pode ir a gasto corriente, pois logo 900.000 euros, non? Mais o que podemos sacar, pois, por outros lados, e se fai falta algo de remanente, como dixo a señora Franca ahora hai un momentiño, esa parte que nos pertenece aos concellos, que a veces é, pois, do 20%, pois que teñan a confianza que nosotros no Pleno vamos a votar a favor para que poidan sacar do remanente ese 20% para facer esa obra sempre cando este debidamente xustificado o proxecto, que non sea unha cousa rara, que se entenda como unha necesidade dos veciños. Aí, en ese caso, van ter sempre pois o noso apoio, non? Entonces, bueno, eu creo que
quero dicirlles que facer ese expediente que fixemos o ano pasado de retirar de remanentes a cantidad para estas cousas que dixen non era ninguna locura en ningún momento, porque eran necesidade dos concellos, estábamos sacando do noso diñeiro que tiñamos aí aforrado, como acaba de dicir fai un momentiño a señora Franco. Non o gastaríamos pois cando tiñamos que gastar? Bueno, pois o mellor é que non se podía, señora Franco, porque recórdole que hasta xullo do ano 2022 nosotros non podemos salir do plan de axuste, mentre estivemos no plan de axuste tampouco podemos facer uso do remanente. Por iso, o mellor tamén ten que ter eso en conta. De todas formas, aínda que puidéramos facer uso do remanente, nosotros seríamos responsables a que sempre houbera aforro, porque en calquer momento calquer institución nos fai unha reclamación, como pode ser en calquer momento, calquer tipo de reclamación, pois por unha licencia mal dada, por calquer tema que hai por aí, que temos no Concello, e que eu sei de moitos casos que en calquer momento nos pode caer a reclamación porque están en vías de proceso pois de estudio administrativo e non sei se xa xudicial. Se nos cae esa situación, pois temos que acudir a un préstamo. Temos que acudir a un préstamo porque non vamos ter diñeiro para poder pagar esas indemnizacións, como xa se pagaron outras veces, que aquí pagaronse indemnizacións bastante altas. Logo, o aforro, pois, necesítase. E se non temos o aforro, temos que acudir ao banco. E acudimos ao banco se estamos en condicións de que nos dese préstamo. Se non estamos en condicións, pois xa non sei como poderíamos facer. Bueno, agora non estou no goberno, agora pois hai outro goberno, están vostedes, o alcalde o señor Valentín Calvín, el tendrá que decidir esta situación. Eu o único que lles pido é responsabilidade e pola nosa parte van ter colaboración sempre cando as cousas sean claras, xustas e normales, como faría eu, claro. Nada máis. Moitas gracias, señor Muras. Ten a palabra a señora Cartella. Moitas gracias. Eu solamente comentar en este tema que foi certo que o primeiro Ortigueira nos meteu unha relación de facturas que lles iba a contestar eu agora para que as tuveran. E, bueno, na comisión tamén pidieron uns proxectos, creo que xa teñen todo iso, según me dicen os técnicos municipais. E lle comento, a factura 24.348, que é dunha banda de gaitas e demais, vostede preguntaba cal foi a actuación realizada, onde foi e canto foi a súa duración. A ver, son bandas de aquí, normalmente van ás salidas das misas, fan as mismas actuacións e demais durante toda a vida. Quero dicir, isto non é novo, non sei a que se refire canto foi a súa duración. Non entendo tal. Son todas actuacións feitas por esa banda de gaitas de aquí, deste Concello, e tal. Logo dice a de 2024-442, non? E lle pon o concepto ben claro. Pavimento continuo de hormigón en masa extendido e vibrado, acabado, impreso, previa demolición da acera existente con medios mecánicos e manuales e retirada de escombros. Isto é diante de a banca. Como sabe vostede, seguramente, señor Brejo, que foi vostede o que meteu isto por rexistro, lle teño que dicir que esas aceras costaron 2 pernas, 2 brazos e unhas costillas. Todas esas están abaixo cos veciños queixándose e algún deles denunciando. Por lo tanto, eu como alcalde entenderá que intentarei solucionar isto para que non se sigan producindo estas cuestións, porque eu creo que estamos aquí, entre outras cousas, para evitar estes problemas. Pero, se o teño que explicar, pois parece como que é unha cousa rara, non? Pero non o é. É dicir, e o acaba de dicir o señor Muras, estou totalmente de acordo. Sempre que sexa no beneficio de todos. E eu creo que isto era no beneficio de todos. Que a vostede lle sorprenda, pois non. Bueno, non sei. Despois ten aquí outra de o carnaval do Porto de Espasante. E lle pon o concepto claro. Carnaval Porto de Espasante é a 24763. 24, Porto de Espasante 910, concepto actuacións DJ e charanga. Pois non hai nada máis que dicir. A empresa que se dedicaba a isto, tamén da comarca, por certo, pois fixo o seu traballo e cobrou, e lle axudamos ao Carnaval de Espasante. Eu creo que sempre se fixo, non sei se estamos facendo algunha cuestión distinta. A seguinte que pon vostede aquí é de 24.291, bueno, unha empresa, concepto colaboración Festival Carecos Solidarios do Cáncer. Aquí o que se fixo foi poñerlles unha carpa, mesas e sillas, 3.509 euros. E colaboramos cos carecos
que fai o seu festival todos os anos e que eu creo que o Concello de Ortigueira sempre colaborou. Se a vostede lles extraña, pois entón quizás é que non temos que colaborar con ninguén. Igual temos que empezar por facer eso. E entón aforramos todo. Entón cerramos. E por último tamén me pide vostede o 24.283 e fala vostede aí sobre un importe, sobre un invernadero que arreglamos e pregunta vostede para que invernadero foi o material. Solo temos un. Entón foi para ese. Non foi para ningún outro. Foi para ese que estaba destrozado e se fixo para que aí se poida utilizar. Nada máis, non creo que tal, 747 euros. Con isto quero decir que, vamos a ver, o que intentamos facer, e aí xa lles adianto que a nosa idea de presentar presupostos é fai xa 2 meses, temos un compañeiro que ten un problema de enfermedad e tal, por eso non está hoxe aquí, e leva varios meses fora do goberno, e intentaremos telo nos próximos 15 días, intentaremos metelo xa. Queríamos que o presentara él, pero ao mellor non vai a ser posible, por eso estábamos esperando por esa situación. Xa sei que eso a vostedes pode non interesarles, pero esa foi a miña decisión e creo que é respetable como outras. Pero intentarei aínda así que en 15 días este feito borrador para que o teñades e a partir de aí pois que teñamos un presuposto, se así o decidides logo no pleno. E dicirle aí, señora Franco, que vostede me fale de festas con Julio Iglesias e demás, e que ten a cousa ten e que hai que ter, ten razón vostede, señor Muras, que a veces hai que ter aguante. Pois sí que o hai que ter, e bastante grande. Que nos fale a nosotros de festas. Julio Iglesias, Café Quijano e así, hasta el infinito, erario municipal. Bueno, pois son cousas que tal. Vamos a proceder a votación do punto. Sí. Por favor, busca a factura de Julio Iglesias no horario municipal. Busca, porque non a vai a topar. Entón, cando non a atope, eu lle pido que faiga o que non fan nunca, que é recoñecer que están mentindo e soltando bulos sobre os demais. Vale? Moitas gracias, señora Franco. Está falando nun pleno municipal, non está falando na Barra do Ar. Pero veu Julio Iglesias ou non veu? Vostede está dicindo que saleu dos cartos públicos, do horario municipal. De onde saleu logo? Eu lle digo que cando atope a factura de Julio Iglesias... Pero pregunto, saleu de cartos públicos ou non? Saleu, non? Eu lle digo que cando atope esa factura, con cargo ao Concello de Ortigueira, me acuse do que queira. E eu lle digo que falar vostede de festas, holgorios, con zonas VIP e todas estas cousas que vivimos todos, e aí ten razón a señora Franco, a señora Rego, que me diga vostede eso, eu só digo que hai que ter cuajo, Eu vou matizar con esa factura. A de Julio Iglesias non me interesa, pero mellor a de Rosario Flores sí. E con referente que dixeche aí unha persona relacionada co señor Calvín a máis comigo, pois gustaríame saber que persona é que está vostede a falar. Hai un pouco usted dixo, iso que yo pode explicar é unha persona relacionada comigo e co señor Calvín, se me pode explicar que persona é? Non sei. No 2012, o alcalde era o señor Rafael Girón. Relacionado, cal é a persona, cal é o tema de... Eu entendo que o señor Rafael Girón é do Partido Popular e forma parte do grupo do señor Calvín e vostede forma parte do goberno do señor Calvín, co cual eu penso que a relación está bastante clara. Vale, vamos a proceder a votación porque xa vemos as súas como colle vostede as cuestións. Votos a favor deste expediente? Votos en contra? Abstencións? Prospera o punto. Moitas gracias a todos. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Procedo a dar lectura do extracto do ditame da Comisión Informativa de Facenda, Patrimonio Persoal do día 26 de 4 de 2024.
Considérase que o expediente seguiu a tramitación establecida na legislación aplicable, procedendo a súa aprobación inicial polo Pleno. En consecuencia, propónse ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar inicialmente o expediente de modificación de crédito na modalidade de crédito extraordinario financiado con cargo remanente líquido de tesouraría resultante da liquidación do exercicio anterior de acordo co seguinte resumo. Altas en aplicacións de gastos por importe de 300.000 euros en festas populares e festexos ou outros gastos diversos. Altas en conceptos de ingresos no capítulo 8, artigo 7, concepto 000, remanente de tesorería para gastos xerais por 300.000 euros. Expor este expediente ao público mediante anuncio no Boletín Oficial da Provincia por 15 días hábiles, durante os cales os interesados poderán examinalo e presentar reclamacións ante o Pleno. O expediente considerarase definitivamente aprobado se durante o citado prazo non se presentan reclamacións. En caso contrario, o Pleno disporá dun prazo dun mes para resolvelas. Terceiro, unha vez sexa aprobado definitivamente, será publicado no Boletín Oficial da Provincia para a súa entrada en vigor e aplicación aos correspondentes créditos con cargos a aplicacións dos estados de gastos do Orzamento Municipal 2024. A Comisión Informativa, por 3 votos a favor dos concelleiros do Grupo Municipal do PP, 3 abstencións dos concelleiros do Grupo Municipal PSDG-PSOE, Grupo Primeiro Ortigueira e o señor Xal Orizales do Grupo Mixto, acorda dictaminar favorablemente a citada proposta e propoñer ao Concello Pleno a súa aprobación nos propios termos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor secretario. Ten a palabra o señor Marco Xal. Grazas, señor alcalde. Quería comezar esta intervención citando palabras pronunciadas por vostede mesmo o 15 de maio de 2023 e que están gravadas nos arquivos dos plenos do Concello de Ortigueira. Díxolle vostede literalmente o anterior alcalde que vostede non fixo os orzamentos, vostede non fixo as cousas que nos debía e isto debía de traelo en febreiro ou en marzo e o trae agora en maio. Un ano despois vostede calca exactamente os erros que fai un ano criticaba. Impresionante. Ao mesmo tempo, a súa portavoz adxunta, a señora Rego, expresaba no mesmo pleno e referido tamén ao anterior goberno municipal que reuniríanos e diríanos que quere facer co festival e chegar a un acordo, como con todos os asuntos importantes que lle afectan a cidadanía ou ter unha minoría. Curioso tamén. É notorio o contraste entre estas declaracións e a realidade que estamos a vivir. Estamos en maio e de todo o predicado na oposición e criticado por uns e por outras o anterior goberno estano calcando, punto por punto. Non lles vou preguntar pola súa coherencia, pois sabemos ben que a súa coherencia está como ausente. Para vostedes, cambiar de parecer xa é unha práctica habitual. E así levan un ano no goberno, sen coherencia, sen proxecto, sen ideas claras e navegando sen rumbo. E si, eu tamén lle vou dicir, o Festival do Mundo Celta de Ortigueira vaise facer. Estean vostedes ou non estean vostedes. De feito, o festival, por se non se deron conta xa, vai máis alá de quen estea no goberno, porque é un evento que trascende os gobernos, que van e veñen. E nós, desde o BNG, non imos facer como fixeron vostedes o ano pasado, votando en contra da ampliación de crédito para o festival, que é un dos motores económicos e culturais do noso municipio, e tampouco o imos usar como un arma política, porque non todo vale na política, e menos cando se vota en contra dos intereses da xente e das poucas cousas que, por desgraza, quedan aquí, en Ortigueira e no Ortegal. Moitas gracias, señor Marco Xal. Ten a palabra a señora Isabel Rego. Moitas gracias. Ten a palabra a señora Franco. Alcalde. Claro. Do mesmo. Perdón? Decía eu que o que cambian, evidentemente, son as caras e os sitios nos que nos sentamos cada un. Bueno, daquela era o señor Muras o que gobernaba e vostedes, e máis nós, estábamos na oposición. Por si queda algún despistado neste Concello, que me parece que non, daquela vostedes votaron non unha,
nin dúas, senón ata 3 veces en contra de dotar ao festival de partida presupuestaria. Por iso sorpréndeme que a señora Rego non comente nada, que non comece este pleno dicindo que se equivocaron o ano pasado cando votaron en contra. Porque me imagino que este ano non van a volver a votar en contra como fixeron o ano pasado. Vostede, por que trae isto en maio se o festival xa está anunciado dende hai meses? Isto o decía o señor Calvín hai un ano. Non sei se agora se acordará. En que mes estamos? Creo que estamos en maio, non? Por que trae isto en maio, señor Calvín, se o festival xa está anunciado dende hai meses? Tamén o decía a señora Rego, por que non nos chamaron en marzo se xa sabían que non tiñan cartos? Acórdase. Por que non nos avisaron en marzo, señora Rego, se xa sabían que non tiñan cartos? Cambiou o goberno, pero non cambiou nada. O festival segue tendo as mesmas carencias e os mesmos problemas que tiña o ano pasado e o anterior e o anterior. E minteunos a comisión, señor Calvín, porque nos dixo que a aportación municipal deste festival ia ser duns 120.000 euros. E resulta que no seu propio orzamento, o que nos facilitaron vostedes, di que a aportación municipal vai ser de 220.000. Entón, ou nos minte ou non lee os seus propios orzamentos. E tamén nos recoñeceron na comisión do festival, a que nos invitaron, por certo, para preguntar as dúbidas que tiñamos, nos dixeron que aínda faltaban gastos por consignar nese orzamento. Recordemos que, como vostede mesmo dixo, a aportación municipal do ano 2022 foi de 320.000 euros. A do 2023, a aportación municipal, non o presuposto do festival, senón a aportación municipal, no 2003 foi 360.000. Estamos falando de 2 anos nos que o festival tuvo unha duración de 8 días. Este ano, a duración do festival será de 4 días, pero polo visto, polas súas contas e polo que nos dixeron nesa comisión, a aportación non vai a baixar dos 300.000. Eu agradezcolle e yo digo de corazón que nos invitase a acudir a esa comisión do festival para preguntar as dúbidas que tiñamos. Eu lle quero recordar que cando vostede estaba na oposición, lle pideu ao goberno do señor Muras que a oposición formase parte desa comisión do festival. E aquel goberno negouse. Eu considero que aquela negativa foi un erro, porque eu penso que entre todos podemos facer un festival moito mellor. Por iso, cando vostedes accederon ao goberno, nós lles pedimos o mesmo que pedía vostede daquela, que nos incluíran na comisión do festival. Tamén se negaron. Outro día, nesa comisión a que nos invitaron, creo que fomos capaces de aportar cousas en positivo que seguro que lles pode servir para unha mellor organización do festival, o que pon de manifesto que vostedes tamén cometeron o mesmo erro ao deixarnos fora. Erro que, en todo caso, estou convencida de que están a tempo de subsanar se é que queren e teñen esa predisposición. Os problemas que había siguen aí. O goberno este de PP xa ou de Calvín e Rego non solucionou ningún, non cambiou absolutamente nada do que había dos anos anteriores. Nin tan siquiera a aportación da Xunta é maior que co anterior goberno socialista, porque, recordo, e lles quero recordar a todos os veciños que no ano 2022 o convenio que se fixo coa Axencia de Turismo de Galicia e a banca co Concello de Ortigueira, firmado polo señor Penabaz Muras, foi de 120.000 euros. No ano 2023, con vostedes xa gobernando, o señor Calvín firmou ese mesmo convenio con esa mesma Axencia de Turismo de Galicia e a banca por un total de 50.000 euros. 70.000 euros menos que o ano anterior. É sorprendente, despois de decir neste mesmo pleno que non se preocupen, señores veciños, que eu xa falei co conselleiro e o festival vaise facer sí ou sí. Pois falaría, pero moito caso non lle fixo o conselleiro. Este ano o convenio, ese mesmo convenio, é de 110.000 euros. Aínda son 10.000 euros menos do que firmou no seu día o señor Muras. Decía o señor Calvín, o festival vaise facer sí ou sí, xa tomamos as medidas suficientes e necesarias para que sexa así. Eu entendo que lle recorden o que dixo hai un ano non lle guste, pero que é clamoroso. Decía vostede, o festival vaise facer sí ou sí, xa tomamos as medidas suficientes e necesarias para que sexa así. Eso foi o ano pasado, cando votou en contra da partida para dotar o festival. Cales foron esas medidas, señor Calvín? Por que non as tomou tamén este ano?
Decía tamén, existen patrocinios, hai que buscalos, hai que levantarse do sillón, señor Muras. Eso decía vostede. Orzamento do 2024, seu. Patrocinios, os mesmos que no 2023. Os mesmos. Que pasou? Que tampouco se levantou do sillón. Ou é que entre foto e foto non lle deu tempo a buscar os patrocinios. Non buscaron novos patrocinios, nin resolveron tampouco os problemas que tiñamos e que temos coa recaudación que facemos neste Concello en concepto de tasas e licitacións do festival. Vostedes presupostan exactamente o mesmo que o ano pasado. Cansáronse de criticar a xestión económica do festival. Nós tamén a criticamos. Sin embargo, vostedes agora gobernan e un ano despois fan e presupostan exactamente o mesmo. As casetas da Feira de Artesanía teñen un custo para o Concello de 18.000 euros, mentres que recaudamos polas cesións desas casetas aos artesanos non creo que cheguemos aos 1.000 euros que presupostan vostedes. Para que se faigan unha idea os veciños, cada un dos artesáns paga uns 30 euros en total pola caseta durante os 4 días. Poñen caras raras, non se deberon de ler as bases, pois é así. Criticábamos ao señor Muras por non facer a ordenanza que nos permitise actualizar as tasas, o criticábamos todos, nosotros tamén, e tamén vostedes. Pero agora vostedes gobernan, como decía antes, levan un ano, este é o seu segundo festival, e o que criticaban é exactamente o mesmo que fan agora. Os erros siguen sendo os mesmos. Decía vostede, señor Calvín, naquel pleno, si a señora Franco aceptase a moción de censura, nada disto estaría pasando. Pois xa ve que o tempo nos deu a razón. Cambiamos de goberno, pero non cambiou absolutamente nada. Todo o que pasaba daquela sigue pasando este ano con vostedes no goberno. Presupostan, como decíamos, 38.000 euros de ingresos nas licitacións das barras de hostelería, o mesmo que o ano pasado. Tampouco aquí hai ordenanza, tampouco aquí cambiamos nada, tampouco aquí milloramos nada. Neses anos nefastos que a vostedes non lles gustan nada, recaudábase o triple que agora. O triple. Non creo que os festivaleiros de hai 20 anos bebesen o triple do que beben os festivaleiros de agora. A política dos pases, esa que tanto nos deu que falar tamén o ano pasado, pois segundo nos dixeron nesa comisión vai ser a mesma que de outros anos, o que nos volverá a acarrear os mesmos problemas que en anos anteriores, as mesmas protestas dos veciños, os mesmos conflictos cos veciños das parroquias que non poderán acceder á Ortigueira durante alo menos unha semana, mentres primos, sobriños ou afillados que veñan de Madrid terán pase para o centro. Os veciños de Insua, os veciños de Mera ou de San Claudio, por exemplo, terán que aparcar nos aparcamentos disuasorios. Ríese vostede, pero vai ser así, e senón xa o veremos. Estamos cometendo os mesmos erros que se levan cometendo durante anos. É o momento de pararse, de falar e de poñerlle solución a eses erros. Hai que poñer a andar esas ordenanzas que nos permitan maiores ingresos e hai que revisar o orzamento do festival. Eu estou convencida de que se pode facer o mellor festival de música celta, ten razón o señor Marco Xal, eu díxeno tamén aquí o ano pasado. O festival está por riba dos gobernos deste Concello. O festival ten vida propia e era grande cando entrou o señor Calvín, era grande cando entrou o señor Muras e seguirá sendo grande cando todos nosotros deixemos de estar aquí. Pero decía que se pode facer o mellor festival con menor aportación municipal, porque o que é evidente, penso que vostedes agora que están revisando as contas tamén se darán conta, de que un festival que nos custe máis de 300.000 euros cada ano é totalmente inasumible. Antes da pandemia, as aportacións eran de 120.000 ou de 130.000 euros. 300.000 euros, como lles decía, para o noso Concello é totalmente inasumible. Quero, por último, recordar, me quitou a frase o señor Marco Xal, pero a vou a decir tamén porque creo que é importante. Decía a señora Rego naquel pleno que o que tiña que facer o alcalde era reunirnos aos portavoces, explicarnos que quería facer co festival e despois chegaríamos a un consenso, que é como ten que facer un goberno en minoría. Posteriormente, ela votou en contra daquela proposta. Eu o que lle propoño, o que lle digo é que estou totalmente de acordo con aquela proposta que fixo vostede hai un ano,
Entón, o que lle propoñemos é deixar este tema sobre a mesa, reunirnos aos portavoces, explicarnos todo o plantexamento do festival, ver esas ordenanzas que outro día na comisión nos decía que tamén estaban avanzadas e que estaban traballadas, pois velas, e poder chegar a un consenso entre todos, porque estou convencida de que todos os que estamos aquí queremos facer o mellor festival celta posible para Ortigueira. Polo tanto, propoño deixar este tema sobre a mesa e reunirnos mañá mesmo se queren, nosotros temos total disponibilidade para poder poñer orden tamén neste festival. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Penabaz Muras. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, eu, como ben sabe vostede, señor alcalde, como ben saben os concelleiros que estaban en ese momento, pasei non moi mal en este pleno co tema do festival o ano pasado, porque tuven que traer a pleno 3 veces o festival nunha situación límite, moi límite, porque nos quedaba un día solo para poder dotar as partidas de crédito e poder facer os contratos que se tiñan que facer, porque un mes máis tarde, hasta un mes máis tarde non entraba en vigor, non? Logo íbamos xustiños, non nos quedaba nada, ni un día. Chegamos ao terceiro pleno e vostedes, o Partido Popular, non recordo se a señora Rego tamén, non me recordo, non quero molestar porque non me recordo, votaron en contra hasta o último momento. Dáballes exactamente igual que houbera festival que non houbera festival. O importante para vostedes en aquel momento era facerme daño a min como alcalde, como persona tamén, e facer daño pois ao meu grupo, e se era posible pois votarme de alcalde, pois era o obxectivo. Daba igual a situación que pasase Ortigueira, os comerciantes de Ortigueira, os veciños que vivimos o festival, que disfrutamos do festival, e vostedes considero que tamén eso daba igual. Votaron en contra hasta a terceira vez. Fixeron moitísimo daño. E agora, un ano máis tarde, traenos exactamente o mismo que o ano pasado, para que nosotros agora nos piden o seu apoio para que isto saia adiante. Isto é curioso, non? Cando en realidad, como di a señora Franco, non fixeron absolutamente nada. Non se molestaron en crear ningún tipo de patrocinio, máis que nada porque non é sinxelo, eses patrocinios. Eu si o intentei con algunhas empresas e non é fácil, non sei se a larga se conseguiría, polo momento era bastante complicado. Se era complicado aguantar os patrocinios que hai, para canto máis conseguir patrocinios novos. Pero, bueno, pouquinho a pouco xa se irán dando conta deso. Digamos que patrocinios deste estilo, non patrocinios de 2.000 euros, 3.000 euros, que tamén veñen ben. Para patrocinios grandes é complicado. A recaudación do festival, polo que vemos, sigue sendo a mesma. En canto ás barras de hostelería, que fomos moi criticados, hasta casi, que estarán actas, que tiñamos unha empresa amiga que nosotros facíamos non sei que con eso, mentira totalmente, e que fomos moi castigados en ese tema, que fixeron bastante daño, porque todos temos a nosa forma de ser, a nosa personalidade, e doinos. En canto aos pases, fixeron o que puideron, porque non poden facer outra cousa, porque, como lles dixen en algunha ocasión, e algún consello persoal sí que lles dei, miren de manter sempre as vías de evacuación libres, e para manter as vías de evacuación libres, e sabendo que o responsable de toda a organización do festival, que é o Concello, e en primeira persona o alcalde, que a máxima xa lle dirían nas mesas de seguridade, a persona responsable de todo o que pase no festival é o alcalde. Ese é o máis bonito que che din todos os mandos que veñen á mesa de seguridade cando se despiden, que cruce os dedos e que non pase nada. Eu crucei os dedos pois uns cuantos anos, gracias a Dios pois non pasou nada, pero si me preocupaba de cousas donde si podía incidir, como eran as vías de evacuación. E as vías de evacuación teñen que quedar totalmente libres no recinto do festival e onde se poida manter tamén, porque se hai que salir, pois hai que ter por donde, senón será unha catástrofe, non? Eu, cando entrei en este Concello, non había nin seguro de responsabilidade civil para o Concello. Recordarase Jaime en ese momento, e quizás Isabel tamén. Non había seguro para
para o evento, en aquel momento. Logo fixemos un seguro que cubría ese evento e calquera incidencia que poidera haber máis. Bueno, traballamos moitos anos no que é o tema do festival. En canto a axudas ás institucións, bueno, consigue o que pode, o que lle dan, en este caso, pois, da Xunta de Galicia, bueno, da Axencia, pois, 110.000 euros, está ben, se pode pedir máis po ano, pois pida, todo o que lle poidan dar, somos moitos a pedir. Da Diputación tamén se consigue unha cantidad importante, a mí me fixeron a consulta, porque votei moitos anos, bueno, varios anos aquí no Concello, de cantos sería o que a aportación por parte da Diputación, e a miña resposta foi moi clara, e digollelo sinceramente, o máximo que podades. O máximo que podades, porque se podedes darlle máis do que me dais a mí no seu momento, dade, porque é un evento para o Concello o máis importante, o que nos pon no mapa moitos sitios, e é un evento que é moi agradecido por todos os veciños e veciñas. Eu con decir dadelle menos a mitad ou a cuarta parte, pois realmente como persona mal, e non ganaría nada. Eu o que dixen, sinceramente, e poden preguntar que lle deran o máximo que lle puidan dar. Tamén son moitos a pedir, e dentro dos moitos que somos, eu creo que é das subvencións máis altas que ten a provincia para eventos deste tipo, me parece. Bueno, pois por ese lado, pois tamén eso, non? Bueno, eu quero que o festival se faiga, quero que saia adiante, pero hai cousas que eu teño que entender, non? Eu non podo dicir que a todo que sí. Eu que non entendo, e lo digo claramente, é como é posible que un festival de 4 días coste igual que un festival de 8 días. Eu eso non podo entender, por un lado. Entonces eso, antes de votar a favor e que aquí saia adiante, paso que pase, eu esta parte teño que entendela. Eu non podo entender que un festival en 4 días, que eu sei os gastos que ten o festival perfectamente, coste casi igual que o de 8. Sei que non é mitad, porque hai gastos que non se dividen por 2, pero o que sei é que non costa tanto como o que nos está expoñendo aquí ahora mismo en este documento e no documento que nos pasastes, por un lado. Despois, por outro lado, hai noticias que me sorprenderon, que quero saber se son verdad. Eu quero saber se é verdad que se pagaron horas extras do festival do ano anterior a traballadores municipales, e en algún caso, que non estou en contra de que se lle paga, si se poden, en algún caso que algunha das extras a un traballador en concreto superou os 4.000 euros. Eu quero saber se iso é certo, e como saben, eu vou saber se é certo porque vou pedir o documento de nóminas. Entonces, acabome de enterar. Entonces, para min eso moléstame moito porque a min ao mellor tamén mo pediron durante moitos anos e non vía xusto pagar esas cantidades. Entendo que os traballadores que fan máis horas, que se lle compensan en outros momentos, entendo que se lle paga a un, hai que pagar a todos, pero, bueno, unha cousa é que se lles compense na debida maneira e outra cousa que unha persona que entendo que ten outras funcións no Concello, que a maiores se paguen máis de 4.000 euros en horas extras. Eso, señor alcalde, eu digo sinceramente, gustaríame que me dixera se é verdad ou é mentira. Eu, de todas formas, quero comprobar se iso é así ou non é así. Pode ser que a vostede lle pidan esa cantidad e que vostede cedera e dixera, bueno, pois vale, pero, bueno, é injusto. Para min é injusto. Entonces, é un dos temas que quero controlar, porque, bueno, se cobramos pois máis de 4.000 euros, non sei canto, en horas extras, que pasa cas outras horas que temos que dedicar ao noso traballo polo cal estamos contratados? Non o sei. Bueno, quero velo, non? Bueno, esa é unha situación que quero ver, que a min tamén me colaron cousas e vamos a ver se é unha coladera ou é unha voluntad propia, pero ainda así bastante mal. E por outro lado, que me expliquen por que un festival de 4 días costa igual que un de 8. Eu eso non o podo entender. Cando fun aquí moi criticado polos costes, que eu, como digo, non son recoroso, non son como vostedes no seu momento, eu se entendo as cousas, eu voulle dar adiante e xa está, pero teño que entendelas. Vale, nada máis. Moi ben, moitas gracias. Como responsable do festival, pois vou a comentar algunhas cousas, non? A primeira cuestión, e máis importante, cando nosotros chegamos ao goberno, dixemos que queríamos sacar, como decía o compañeiro do BNG, sacar do ámbito político o tema do festival, e para iso creamos un comité. No comité estaban representados a xente que viña organizando o festival
históricamente, pero que se lles daba máis pulo o que eu entendía que eu tiña que ter, que era a Escola de Gaitas. A Escola de Gaitas se sentou á mesa con todos, hasta aquel momento, con todos os anteriores gobernos. A Escola de Gaitas tiña, e yo poden preguntar a eles, pois unha actividade, vamos a decir, que residual, traballando moito, pero con pouco retroceso hacia eles mesmos, dito por eles, non por min, e eles empezaron a traballar con nós neste comité. Eles foron os que dixeron que era máis operativo un comité de 4, 5 membros para traballar. Eu poden preguntar, están eles aí, e eu poden decir que eu non minto. Por iso foi o tema. O outro día fixemos unha xunta de portavoces e na xunta de portavoces eu dixen neste punto que non había ningún problema en que calquer grupo político que estaba representado viñera a unha reunión da comisión que aí vamos a ter ese martes que finalmente foi o xoves e tal, para perfilar unhas cuestións que tiñamos ali de pases e de outras cousas que estamos ahora, parte musical xa está casi cerrada 100%, e que aí o comité lles explicaría todo o que era a planificación do festival. Por lo tanto, non é un documento do alcalde, é un documento dun comité que organiza o festival e que o ven facendo históricamente. Se é o tema das horas, lle podo dicir, eu entrei o 17 de xuño. Eu heredei o festival que vostede xa tiña máis ou menos preparado. E houve unha continxencia que foi a recollida de lixo. Tiñan problemas, bueno, a hora de adjudicar o tema das barredoras e tal, a empresa que habitualmente viña aquí ao festival e finalmente non puido vir ou non quixo vir. E tivemos a disyuntiva de que facemos? Ou sacamos unha licitación que se nos iba a ir de plazos e demais, ou falamos cos operarios municipales e eles fan, ou si queren, voluntariamente, claro, e o tema do que sería a recollida desto. E se fixo así, pero foi por esta cuestión, ni máis ni menos. E a naide se lle deu 4.000, nin 5.000, nin 7.000, se lle deu o que a lei permitía, nada máis. Eu non lles din absolutamente nada. O que si lles agradezco aquí públicamente, porque creo que o pobo o recoñeceu como un gran traballo de limpeza deste ano, co apoio tamén das motobombas e demais que tamén axudaron moitísimo neses días, saben vostedes que son moitas personas e que o pobo despois de cada día pois queda en unhas condicións, pois bueno, que se necesita un bastante mão de obra para podelo deixar ok para o día siguiente, non? E o que queremos todos os que vivimos aquí, verdad, é ter un pobo bonito e limpo e que a xente que nos visita, pois que así o vexa. Por lo tanto, lles agradezco a estes operarios municipales que fixeran ese esforzo e que fixeran deste xeito. Sin ningún problema vemos o tema dos incrementos e todas estas cuestións que é totalmente legal e están aí para verse e demás, non? Pero xa lle adianto, e vostede o sabe ben, que nada se lle pode facer fora da normativa e fora da legalidade, como vostede ben sabe. En canto que vostede nos dice de que si é un festival caro para 4 días, bien. No, caro non, comparativo. Comparativo, vale, en 4 días, 8 días. Ben, eso, a señora Franco e o señor Breijo foron á comisión, estuveron ali, se lles explicou, por eso me extraña que digan estas cuestións. Si vamos a estar próximos aos 120.000 euros, si vamos a estar próximos a iso, porque xa lles dixemos ali que estábamos pendientes de outros patrocinios que nos estaban por contestar. Estamos falando, non se poden falar aquí de empresas, pero que nos van a contestar en empresas potentes que nos poden dar un pulo. E si é certo que eso está en trámite, non yo dixen eu, yo dixeron eles, pero bueno, non quixo decirlo vostede, pois xa está, non pasa absolutamente nada. A Consellería, parte do que ven aquí, nos paga artistas, que non veñen aí no presuposto. Por eso lle dixen que íbamos a estar preto dos 120.000, non dos 300 e pico mil. Intentamos que sexa un dos festivales non máis económicos, porque ao final 120.000 euros para as arcas municipales siguen sendo moitos cartos. Pero intentamos chegar a un festival sostible a nivel económico e de calidade, como lle dixeron na comisión, e de calidade a nivel musical, que é para o que estamos
no festival, para ter un festival de calidade musical, que é o que eles lle dixeron a vostede ali nesta comisión e tal. Eu lles invito a que, se teñen algunha dúbida sobre este documento que fixeron eles, repito, e que está consensuado e o viron perfectamente, que non hai ningún problema en que yo expliquen. Xa yo ofrecín aquel día da Xunta de Portavoces e yo sigo ofrecendo en calquera día, porque non hai nada que esconder e non hai nada que decir. Polo tanto, o comité, ao meu modo de ver, lle deu transparencia ao festival, intentou sacar o festival do debate político, como dixo o señor Marco Xal na súa intervención, e que intentamos que eso saia. Todo o mundo que está aquí nesta sala e fora lle quere o festival. Eu non dixen en ningún caso que o señor Muras non lle quixera o festival, ou que o señor Xal, ou que quen sea. Todos queremos o festival, sabemos que é algo emblemático, senlleiro do noso povo, e que todos temos que remar hacia adiante en este asunto. Por lo tanto, en ese sentido, nada máis que añadir. Decirle a señora Franco, que parece mentira que vostede me fale de xente de Madrid e de tal. Nos seus festivales, acórdese das zonas VIP. Recórdese daquela pulsera, donde o que tiña pulsera podía entrar na zona e tomar aqueles cócteles que viñan da Coruña. Acórdase vostede, eu sí, porque eu vivía no pobo. E ten razón a señora Franco, ali nosotros non podíamos entrar. Por lo tanto, vostede de temas de Madrid e das parroquias, vostede se está enterando ahora. Pero no seu momento aquela xente de Madrid a vostede lle interesaba e estaba cómoda naquel momento. Por lo tanto, eu non sei por que dice vostede o tema este de o festival e tal. Todo o mundo a recorda ali arriba, todo o mundo que ten a miña edad, 50 anos, 40 e pico, se acorda perfectamente naquela tarima da zona VIP. Sí, os acordamos todo o mundo. Pero bueno, vostede se empeña en non sei que cousa e demás. E me sabe mal que vostede diga isto do comité porque yo explicaron eles. Yo explicou a Escola de Gaitas, yo explicou o representante do Concello, a empresa de comunicación, todo o mundo lle explicou isto, pormenorizadamente, ademais, estuvemos cerca de 2 horas ali. Por lo tanto, oiga, que me veña vostede ahora con estas historias e tal, e tamén lles explicaron e yo deixaron meridianamente claro que o Festival de Ortigueira o fai o Concello de Ortigueira, que iso é moi importante que o sepamos, e o señor Muras o ten seguramente moi claro, porque tuvo moitos e fixo moitos, que é que hai que licitar as cousas, non é unha empresa privada, e yo explicou ali o representante e máis as dúas partes, non a de comunicación. Hai outros festivales que son privados, sí que hai. Aí temos un en Viveiro. É privado. Se fai o que se queira. Queres licitar ou non che dá a gana. É dicir, faz tú o que queres. Pero en Ortigueira non. En Ortigueira se licita absolutamente todo. Eso significa facer bases. E eso significa facer bases porque ten que haber xente facendo isto. E o Concello de Ortigueira, señora Franco, ten o personal que ten. Non somos a Coruña, nin somos Ferrol, temos un personal. E aparte dos asuntos diarios, o festival, lle poido decir que leva moito tempo, moito tempo. E iso significa que hai que traballar con antelación e hai que facer moitas cousas. Como ben yo dixeron na comisión, as persoas coas que vostede falou e o seu compañeiro. Por lo tanto, isto é bon para Ortigueira. O que se pide non é que se vai a gastar, como ben lle explicaron tamén. Hai subvencións que veñen despois, que suman máis de casi, ou chegan casi aos 200.000 euros, que se cobran en agosto, ou máis adiante incluso. Por lo tanto, non podemos traballar, a intervención municipal ten que ter crédito, aínda que sepa que ven eses cartos, non os pode utilizar, hasta que realmente están. Por lo tanto, hai que adiantar eses pagos, e por eso necesitamos eses cartos. Por lo tanto, o Concello de Ortigueira fai un gran festival que eu intentei, o meu grupo de goberno intentou apartalo do ámbito político, deixalo fora, metelo nun comité por primeira vez na historia. Non é o alcalde o que decide o que se fai ou o que non se fai, é o comité o que o decide. E vostede o veu en primeira persona e o seu compañeiro. Procedemos á votación deste punto. Perdón. Procedemos á votación de deixalo aparcado, como dice primeiro Ortigueira. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Non prospera. Pasamos a votar o punto. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Prospera. Moitas gracias a todos. E pasamos
ao punto número 4, expediente 957/2024, modificación orzamentaria mediante crédito extraordinario 21/24, CE2. Ten a palabra o señor secretario para que dé a lectura ao dictamen da Comisión Informativa de Facenda, Patrimonio Personal do día 26 de abril do ano 24. Moitas gracias, señor alcalde. Dase conta do extracto da parte resolutiva que se propón aprobar o Pleno, dictaminado pola Comisión Informativa. Propónse o Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar inicialmente o expediente de modificación de crédito na modalidade de crédito extraordinario financiado con cargo remanente líquido de tesouraría resultante da liquidación do exercicio anterior de acordo co seguinte resumo. Descripción, abastecemento domiciliario de auga potable, inversión de reposición asociado ao funcionamento operativo dos servicios, por importe de 15.075,15 euros. Esta modificación financiase con cargo remanente líquido de tesouraría nos seguintes termos. Altas en concepto de ingresos no capítulo 8, artigo 7, concepto 000, remanente de tesourería para gastos xerais por 15.075,15 euros. Segundo, expor este expediente ao público mediante anuncio no Boletín Oficial da Provincia por 15 días hábiles, durante os cales os interesados poderán examinalo e presentar reclamacións ante o Pleno. O expediente considerarase definitivamente aprobado se durante o citado prazo non se presentan reclamacións. En caso contrario, o Pleno disporá dun prazo dun mes para resolvelas. Terceiro, unha vez sexa aprobado definitivamente, será publicado no Boletín Oficial da Provincia para a súa entrada en vigor e aplicación aos correspondentes créditos con cargos a aplicacións do Estado de Gastos do Orzamento Municipal 2024. Comisión Informativa por 3 votos a favor dos concelleiros do Grupo Municipal do PP, 3 abstencións dos concelleiros do Grupo Municipal PSDG-PSOE, Grupo Municipal Primeiro Ortigueira, e o señor Xalo Orizales do Grupo Mixto acorda ditaminar favorablemente a citada proposta e propoñer ao Concello Pleno a súa aprobación nos propios termos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor secretario. Ten a palabra o señor Marco Xal. Grazas, señor alcalde. Quixera destacar aquí tamén un asunto que leva afectando desde fai moito tempo a parroquia de Espasante, os problemas persistentes coa presión de auga e as frecuentes roturas nas tuberías. A veciñanza ven padecendo estes contratempos durante moitos anos e a situación agrávase considerablemente durante as tempadas de maior afluencia turística. É importante subliñar tamén que non estamos a falar dun problema novo ou esporádico, senón dunha cuestión crónica que requiere unha actuación urxente e solucións definitivas. A parroquia de Espasante xa deu o aviso, sei que falaron con vostedes, sobre estas cuestións en múltiples ocasións, chegando mesmo a presentar escritos formais solicitando a reparación destas infraestructuras. Fai polo menos un ano tamén, e o BNG xa o avisou no mes de agosto de 2023, incluindo outras parroquias tamén, ademais de Espasante. Por lo tanto, é inaceptável que a veciñanza continue a soportar estas dificultades cotiás que afectan a súa calidade de vida e o seu benestar. Por iso, instamos dunha vez máis a actuar de forma inmediata para abordar estes problemas estruturais en todas as parroquias. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Marco Xal. Ten a palabra a señora Franco. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, este é o procedimento adecuado cando temos algunha deficiencia e hai que facelo. Este é o procedimento adecuado cando hai que, por exemplo, amañar as beirarrúas da Escola de Gaitas. A min dame un pouco de pena que vostedes xustifiquen como se fixo esa contratación, cando se puido facer desta maneira. Este sí é o procedimento adecuado. E máis, estou convencida de que se naquel momento nos presentan ao Pleno un presuposto das beirarrúas e a necesidade dunha modificación orzamentaria para poder facer esa obra, todos votaríamos a favor, porque todos somos coñecedores da necesidade desa obra. Pero non poden dar por bon un procedimento irregular por moita necesidade que haiba de facer esa obra, porque sí que hai solución, como por exemplo este caso. Nosotros estamos totalmente a favor de esta obra e de que, como decía o señor Marco Xal, de que se revise todo o servicio da auga, e non só da auga, senón do saneamento, do que estamos moi deficientes neste Concello.
por suposto, o noso voto vai a ser a favor. Disculpe, señora Rego, ten a palabra a señora Rego. Perdón. Para poñernos un Bueno, este goberno ten un conocemento fai un mes, ou menos dun mes, non? Por iso se puxo agora. Pero sí que había unha comunicación de Biacua desde o ano 22, non? Alertando de que se podía perder a conexión neste manantial, non? Transcurridos 9 meses, bueno, fixose caso omiso e ao final o que nun inicio costaría 6.000 euros, agora hai que poñer 2 pozos que con un coste aproximado de 15.075,15. Iso dixemos na comisión informativa e que é necesario. Sí que a min constame que o concelleiro de Obras é conocedor de todas as deficiencias porque nos está pasando a todos en Espasante, Loiba tamén lle pasa, Viso tamén na maioría de cando a poboación aumenta, pois pasa iso. Quedoume unha cousa clara, bueno, non sei tampouco, que di que calquera actuación que atraigamos a pleno e que ya comuniquemos que todos van a aprobar. Cal é o tema? Que calquera cousa que se solicite facemos un pleno para que... Entonces, claro, como dixo que vimos aquí e aprobámoslo, pois entonces xa me dirá usted como vai ser isto operativo. Ademais que, a ver se vamos gastar despois en facer todos plenos e despois non ter para comprar os pozos. Pero, bueno, simplemente iso, e hai que dotar a partida polos 15.000 euros para que os veciños da zona que se abastecen da zona do Seixo e de Senra durante a época estival pois poidan ter o suministro da auga. Moitas gracias, señora Rego. Ten a palabra o señor Penabas Muras. Ben. Bueno, en canto a este punto, decir que por parte de Biacua, e respondo a señora Rego, que sea un poquinho máis coherente, máis correcta a hora de intervir. Por parte de Biacua sí se nos comunica no ano 2022 que empezaba a haber algún tipo de problema na parroquia de Senra, pero problemas de abastecemento en certas temporadas do ano, non? Pero en ningún momento houve problemas de cortes de agua nin restriccións para nos ter que actuar de alguna forma de urxencia, para nada. Se iso pasara, pois faríamos o que fixemos en outros sitios, porque nos anos que estiven eu aquí de alcalde, pois fixemos un pouco de todo en ese sentido, hasta levar agua para os animales en algunhas parroquias de Ortigueira e outras medidas. Sempre atendemos aos veciños nas súas necesidades, e isto para nosotros pois sería unha necesidade máis. Outra cousa é que, bueno, se hai que facer un pozo, pois faríase un pozo, se é necesario, pois 2 pozos, por motivo técnico que se considere, en acordo con os técnicos da empresa concesionaria, cos técnicos do Concello sempre, porque non é todo o que di tampouco a empresa concesionaria. Nós temos aquí técnicos no Concello que son os que nos teñen que dar a súa opinión e nosotros respetar a opinión que nos dan eles. Que me diga que pasa, que puido arreglarse por 6.000 euros e que despois que costou 15, eu creo que é unha auténtica burrada e unha barbaridade, porque se un pozo vale 6, vale 6, e se son 2, pois valdrá 12, pero por pasar do ano 2022 ao ano 2023 ou 2024 non vai pasar de 6 a 15, esperemos que nuns anos non se dé esa situación. Subeu moito a vida, moitas cousas, pero nesta situación non tanto. E a nivel técnico, señora Rego, pois tampouco non é algo que se poida concebir. Será outra solución distinta, pero non houve un problema natural que nos obliga a pasar de 6.000 a 15.000 euros. Esa é unha auténtica tontería, ao mellor por deixarnos quedar mal a nosotros en ese sentido. Hai cousas que sí, ao mellor, pois sí, habría que haber solucionado se nos dera tempo, teñenas agora vostedes aí para solucionar. Entre elas está o problema que hai no campo de fútbol de
San Claudio, o tema do filtro que sigue sin solucionar. Había unha solución prevista e planteada de como se tiña que facer, pero de momento a instalación sigue sin o filtro. Está ali sin o filtro, están se duchando, bebendo, o que sea, sin filtro ningún. Retirouse o filtro, e ali está sin filtro na parte de atrás. E se ten o filtro, pois entón xa me dirá como fixaron, porque despois dos problemas todos que houve, cal era o problema neso, non? Pero, bueno, digolles que aí que no tema de aguas, que é un tema a solucionar, e despois noutras parroquias tamén temos problemas, hai problemas en Espasante, hai problemas en Couzadoiro tamén, no Alto de Coruxo, pois hai problemas naquelas vivendas que non lles chega tampouco a presión de agua, e, bueno, a ver, hai en todos os lados. Aquí son núcleos, é unha necesidade, bueno, pois hai que atenderlle, pero non faigamos desto máis tontería da que nos traen a pleno, nos temos que intentar aprobar o punto, sacalo adiante, facerse a obra e andando, non? E o resto deixémolo, que son tonterías, non? Moitas gracias, señor Muras. Ten a palabra o concelleiro de Obras para aclarar este punto. Moitas gracias. Boa tarde a todos. Sí, bueno, a razón de que este pleno extraordinario non fora antes foi culpa disto, precisamente. Alargamos tuvemos que retrasar un pouco a celebración deste pleno extraordinario por culpa de incluir esta aportación, non? Que sai do remanente de tesorería de 3.225.243,26 euros, 1 millón máis que o ano pasado, en parte gracias aos convenios que logramos ter. Pois se alguén paga o que temos que pagarnos e nós non o facemos, pois aforramos iso. Ben, que pasa? Por se alguén vou matizar, se hubieran gastado o ano pasado 6.000 e pico euros, seguramente non teríamos o problema que hai agora. É dicir, agora metemos para facer os 2 pozos que hai que facer. Se o ano pasado se hubiera amañado un, o mellor con 2, chegaría e non farían falta os 3. Pero xa postos a solucionar o problema, pois solucionámoslo de vez para que dure bastantes anos. Por exemplo, respecto que quero comentarlo a Marco, que gracias a vostede, recoñezo, non sabía do problema espasante do caudal de auga, a razón de que tanto nesa parroquia como noutras os importes de amaño que hai que facer son moitísimo máis altos que isto, claro, pero estamos traballando niso, non lle quepa a menor duda en no saneamento non só de espasantes, sino de moitas, ou da maioría das parroquias. É algo prioritario para nós. Moitas gracias, señor Jaime Ponce. Pasamos logo á votación do punto. Simplemente aquí decir que está debidamente xustificado e a necesidade de dotar a partida correspondiente para poder executar estas obras de conexión do novo manantial e novos pozos de captación co fin de garantir o servicio de abastecemento de auga potable aos veciños da zona afectada para que no próximo verán pois non teñamos e nos adiantemos ao problema que sabemos que vai a vir. Por lo tanto, vamos a facer a votación. Votos a favor deste punto. Unanimidade. Prospera. Moitas gracias a todos. Pasamos ao punto número 5 da orde do día, expediente 1005/2024, modificación orzamentaria mediante crédito extraordinario 24/2024 CE3. En primeiro lugar, dado que o expediente non foi ditaminado pola Comisión Informativa, o Pleno debe ratificar a súa inclusión na orde do día. O motivo desta modificación orzamentaria é dotar as partidas correspondentes de crédito suficiente para o financiamento da achega municipal ao programa Rede Cultural 2024 da Deputación. Como todos os anos, a Deputación Provincial da Coruña convoca a Rede de Cultura e o Concello. Tamén, como todos os anos, adírese á mesma e temos que aportar, como ben saben vostedes, o 40% de achega municipal. Pasamos logo a votar esta ratificación e inclusión na orde do día. Votos a favor da inclusión? Votos en contra? Abstención? Moi ben. Abrimos logo o debate. Ten a palabra o señor Marco Xal. Grazas, señor alcalde.
A proposta de modificación orzamentaria refite claramente o total descontrol e despreocupación do seu goberno na xestión do Concello de Ortigueira. Esta é a súa política: festas, fotos e pídeme o que queiras que paga o Concello, porque despois acaban cun non hai cartos para nada. E por riba están poñendo en risco a estabilidade económica do Concello. O que solicita aquí o grupo do goberno do PP, e apoiado por Xuntos, é unha absoluta irresponsabilidade e falta de respeto non só a todas as demais parroquias, é unha total despreocupación e falta de rigor á hora de xestionar os cartos de toda a Ortigueira. Resulta sorprendente a súa negativa a solicitar, por exemplo, unha subvención da Deputación e destinar recursos para a normalización lingüística, propoño un exemplo, especialmente considerando a solicitude actual. Negáronse a asignar fondos para este propósito, a pesar de que a subvención da Deputación cubriría ata o 80% dos custos, cun límite de 20.000 euros. Naquel momento, argumentaron que preferían investir os fondos noutros asuntos máis relevantes. Agora, o solicitar casi 20.000 euros, pero con a contribución do Concello do 60% e o 40% da Deputación. Parecía unha oportunidade de win-win, aproveitando a subvención para a normalización lingüística e, ao mesmo tempo, consigo un posto de traballo. En cambio, vostedes converten isto nun lost, toda pérdidas. É unha pérdida significativa, tanto económica, de casi 12.000 euros, como na oportunidade de recibir dita subvención. Pero, bueno, esta falta de coherencia deixa moi claro que as prioridades do seu goberno están centradas en organizar máis festas e seguir en fotografías e non en abordar os problemas reais que afectan a veciñanza. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Marcoxal. Ten a palabra a señora Rego. Bueno, isto trátase de dotar o 20% correspondente para cubrir a aportación municipal en todos os actos da rede cultural, que non sei se tes os actos que se van facer, que non son exactamente festas, son todos os actos que se van facer no teatro ao largo todo do ano e para dotar partida para ese 20%. Eu creo que unha cousa pode ir parexa ca outra no da contratación da formación lingüística, pero contratar un personal, como xa se expuxo nese momento, non se podía neste momento. Igual como nos pasa en outras subvencións que a non ser que esteña a concesión ao 100%, pois na podemos solicitar. Por que? Porque sí que é certo que no presuposto prorrogado non existe unha consignación para sufragar ese 20% e que tamén é moi difícil de sufragar todos eses 20% non só da red cultural, senón de outras subvencións, de turismo, en obras ou calquera outro tipo de subvencións que se faiga. Por iso é esa aportación municipal, que senón terá que salir de outro lado. Moitas gracias, señora Rego. Ten a palabra a señora Franco. Moitas gracias, señor alcalde. Rede Cultural 2024. Importe total 29.398,50. Subvención da Diputación 17.639,10. Aportación municipal do 40%, non do 20%, do 40%. 11.759,40. Baile nos xardíns 2024. Xa vamos no 2024. 14.520 máis, que non sei por que non o comentan, outra partida máis que hai aquí, a parte da Rede Cultural 2024, máis 1.573 euros dun escenario. 16.093 máis o que lle falte de luces, de organización, de decoración, etc., para a festa nos xardís, o que, sen dúbida, coñecendos, chegará aos 20.000 euros. Festas da patroa, as bandas 6.600, serás no claustro 5.773,5, como decía o concelleiro Marcoxal, parroquias 0 euros. Bueno, pois isto é o reflexo do que levamos dicindo durante todo este pleno e durante todo este tempo. Colle unha subvención da Diputación con un importe total de 29.000 euros e máis da metade o gastan no baile dos xardís. Por suposto, o noso voto vai a ser en contra. Creo que hai outros sitios onde gastar os cartos que nun día, nunha festa, un xoves ou un de agosto,
nos Sardís de Ortigueira. Creo que hai moitas parroquias que tamén lles gustan as bandas, que tamén lles gusta que vayan por ali pois eso, os grupos. O que facemos aquí é, como decía, máis da metade do que nos dá a Deputación, o gastamos nun día no baile dos Xardís, que despois nos dirán que temos que ir ben vestidos, e que, por favor, que vayamos acordes ao acto. Pois, no noso caso, o noso voto vai a ser en contra. Creo que isto hai que darlle unha volta e hai que mirar en que gastamos o carto público, porque, aínda que subvencione unha parte a Deputación, non deixa de ser gasto público, non deixan de ser cartos de todos os veciños. Co cual, repito, o noso voto vai a ser en contra. Muchas gracias, señora Franco. Señor Juan Benamaz Muras, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, eu estou vendo isto, xa o pasei máis veces, sei como funciona, sei que o Concello ten que facer esa aportación. Se non a ten nas partidas, pois hai que creala con cargo ao aforro, con cargo a remanente. Nunha situación normal, este diñeiro podría estar na partida, igual que noutros puntos que levamos antes, pero non está na partida. Entonces, non está na partida, tampouco estaba na partida o ano pasado. Eu quero, e repito isto moitas veces porque quero que se me entenda ben, porque no seu momento se me fixo bastante daño. Non é que nosotros deixáramos o Concello en bancarrota, como decían vostedes e os seus colaboradores, é que estas situacións pasan, é que as partidas agótanse. E gustaríame saber, bueno, xa o sei polo pleno doxe, canto diñeiro lle queda á señora Concelleira de Cultura, ahora mismo, a estas datas. Xa o sei, porque se vostede tuvera unha partida económica suficiente, estes temas de cultura non faría falta que viñeran a pleno. Vostede non lle queda nada. Estamos no mes de maio. Non sei que fixo co diñeiro, supoño destinalo a cousas de cultura, por supuesto, supoño, ou a partidas onde se puderan, que estuveran vinculadas, pero diñeiro na partida non hai, porque se houbera diñeiro na partida, isto xa iría contra esa partida. Non hai. Entonces, o que temos que falar é claro. Non é que nosotros hai un ano deixáramos o Concello en bancarrota, que non houbera diñeiro para bolígrafos, é unha expresión que non sei se fixo a señora interventora no seu momento, segundo di o Goberno, ese informe sí, é seu da interventora, dice, para que nos entendamos, que nos entendíamos igual, non hai diñeiro para bolígrafos. É que as partidas estaban agotadas. Como pasa agora, e agora vostedes veñen e traen a pleno este punto para pedirnos o noso apoio para pasar diñeiro da hucha do humorismo, a hucha, a cesta do Concello, as partidas do Concello para poder dispoñer del. Iso é a realidade, non hai outra cousa. E como isto, co festival, e cos pozos de Jaime a la arriba, e con todo este tema, non? Bueno, pois esa é a situación. Pola nosa parte, non vai haber problema, poden sacar o diñeiro do noso aforro, Jaime, porque esas cousas que dices podes dicir a alguén por aí pola calle, con mellor creechas ou por WhatsApp, pero eu non chas creo, porque o remanente sale de non gastar diñeiro das partidas e incorporarse ao presuposto do ano seguinte. E convenios, os convenios que tuvestes vosotros de momento, dime cales son e cantos pasaron ao remanente. Cantos? E despois, por outro lado, si acertou a señora Rego antes, que ao non nos deixar dispoñer o ano anterior d'1 millón de euros, ese diñeiro sí que quedou en remanente, senón, pois habería un pouco menos que iría destinado a pistas, ao aparcamento, como dixen, de Devesos, e máis ao tema de Viacua. E o resto, podedes engañar a xente por aí, pero aquí no pleno a nosotros, sobre todo a min, que le botei aquí uns anos no Concello, e anos facendo moitos números no despacho, a mí non me engañas, Isto é así desta forma, co cal eu gustaríame, señor Valentín, non ten que ser agora en pleno, que eu non lle pido, como me pideu vostede moitas veces hasta chegar ao punto de humillación certas cousas, pero sí cando falemos personalmente que reconozca esta situación e que fale comigo en este sentido, porque eu estaba escoitando agora, cando estaba explicando correctamente por que hai que facer este recoñecemento extrajudicial, porque hai que dar estes pasos previos para poder facer a contratación sabendo que as subvencións veñen máis tarde. Esa era a miña intervención do ano anterior. Exactamente a miña intervención do ano anterior, porque non hai outra intervención. O seguinte alcalde ou alcaldesa que veña,
pois vai ter que facer esta mesma explicación, porque é que hai. Non hai outra. Non é que eu lles estivera contando unha mentira. O que pasa é que eu a vostede escoiteino e vostede a min non me escoitou. Era unha situación, non me escoitou nunha vez, non me escoitou 3 veces, 3 plenos, arriscando a que o festival non se fixera. E aí, en ese sentido, fixo sinceramente, a miña opinión personal, que o fixo bastante mal, porque vostede, bueno, era un grupo, non era vostede solo, pero eu, en esa ocasión, 3 plenos, voto en contra, sabendo que o festival non se facía, sabendo económicamente o que supoñía para o Concello, pois aquel non estuvo ben. Pero eu non lle pido que ahora mismo non lle pido nada, como me pedía vostede, como digo moitas veces en tono humillante, xa falaremos deste asunto. Por a miña parte, nada máis. Moitas gracias, señor Muras. Ten a palabra a señora Cartel. Bueno, pues yo siento que este punto tiene que ser aprobado para no perder las subvenciones por parte de la Diputación. Luego, con respecto al precio, a la facturación del dichoso baile de los jardines, que siento muchísimo que le haya usted traumatizado tanto psicológicamente, y que seguro echaba usted de menos el baile del club, pero claro, el baile del club era cerrado, y lo hemos hecho abierto para todos los vecinos. Y yo tengo un poquito, a lo mejor, de humor inglés y digo, bueno, dress code. Entonces, claro, eso se ha tomado como si tuviésemos que ir con mantilla española, pero somos suficientemente inteligentes para comprender que no tendría que ser así. Siento de verdad que desde hace un año esté usted seguido con el baile de los jardines, que por cierto, no, esa cifra que usted me dice me deja altamente sorprendida. Algún día le traeré la factura. Del baile de los jardines, 20.000 euros. Muy bien. Ya le dije antes que las verdades se pueden decir a medias. Tomar un todo o una parte de un todo, sembrarlo y ahí queda. Lo vuelvo a repetir. Nada más. Muchas gracias. Dígame, señor Muras. Quedou unha cousa que tiña anotado aquí para decir, que, a ver, por iso é moi ben explicar as cousas, e cando explican as cousas, expliquen ao máximo posible para que podemos entender. Eu vin o contido dese día, e o contido dese día, pois, bueno, parece que ven Borja Quiza ese día, non? Eu polo que vin por aí ou non? Non ese día? Sí, el 1 de agosto. Non sei, está posta aí na programación. Ese día ou é outro día? ¿Pero qué día? A actuación de Borja Quiza. ¿A qué día se refiere usted? El 1 de agosto. El 1 de agosto, pon aquí. Pero que ten que ver isto co punto ahora? Mire, despois lle comentamos... Con 1 de agosto, baile de los jardines, Borja Quiza, non? Pero... lo pone aquí. No, pero esas son... Todavía estamos estructurando las cosas. Borja Quiza... Eso es lo que nos dieron a nosotros. Borja Quiza é un veciño de Ortigueira, como ben saben vostedes. Borja Quiza... Perdón, un momentín. Borja Quiza é un veciño noso de Ortigueira, verdad? E está aínda falándose con el, xa non é a primeira vez que actúa en Ortigueira, todos queremos que actúe en Ortigueira e non entendo por que teñen este tema con Borja Quiza. Ojalá veña. Pensei que estaban dicindo algunha cuestión sobre Borja Quiza, xa estaba dicindo eu. Non, espera, que estaba eu... A ver, sí. Vamos a ver, leveime unha decepción, agora. Eu o que lle iba a decir era ao revés. O que lle iba a decir é que, a ver, claro, que é un veciño de Ortigueira, gusta en Ortigueira, porque nosotros trouxémolo, pois, un ano no seu momento, gostou moitísimo, e para este día 1 de agosto, pois, a min gustábame esta decisión. Non é así, pero bueno, eu iba a falar en sentido positivo de que, a ver, se fora un grupo este día para o día 1 de agosto, como dice, xa me gusta menos. Xa me gusta menos. Se a actuación fora de Borja Quiza, tal como se fixo de outra vez, que lle gusta non só os que van ao baile do club, a todo Ortigueira, estaría moito mellor. No hai baile del club por mi parte. Esa palabra aquí desaparece. Yo no he puesto baile del club en ningún... Bueno, pero eso no es cierto. O sea... Bueno, que lo ponga ahí cando es se bíblico. sepa e a negociar. No es bíblico que lo ponga ahí. Bueno, yo no dije nunca baile de los jardines. ¿Y qué tiene que ver baile de los jardines con baile del club? Bien, pero en todo caso, isto non é un punto da orde do día e eso xa se falará no seu momento porque aínda non está acabado o tema. Bueno, para rematar este punto que é o que viñamos a comentar, simplemente eu dicir este expediente, o igual
que todos os anteriores consta con informe da interventora municipal, todos son necesarios e todos os financiamentos co remanente de tesorería do 2023 son financiados así, tamén se fai constar no informe da intervención. O remanente de tesorería do ano 23 ascende a 3.225.243,26 euros, 1 millón máis casi que o ano pasado, superior ao ano 2022, como ben saben vostedes. Deste remanente utilizouse entre os expedientes que se someteron á aprobación deste pleno, así como os tramitados por gastos comprometidos, un total de 1.770.688,43, polo que queda un remanente total de tesorería a día de hoxe, 1.454.554,83, con un arqueo que vostedes poden ver tamén, un arqueo positivo de máis de 400.000 euros. Por lo tanto, oiga, tan mal non o estaremos facendo cando os números son este. Vamos a proceder á votación do expediente. Votos a favor? Non se lle deu a palabra ao señor Muras. O señor Muras lle quedou algo por dicir. Lle quedou a vostede tamén? Ten a palabra. Moitas gracias. Eu quero decir que este documento consta no expediente do pleno. Sí. Deste punto. Bien. Entón, se me están dicindo que este documento non é correcto ou non se adecúa ao que se vai a pedir, home, eu penso que non debemos votar algo que non sabemos nin o que é. Como vostede ben sabe, os artistas, unha cousa é a intención que temos nosotros, que queremos traelo porque é un veciño de Ortigueira, como ben acaba de decir o señor Muras, moi querido aquí, cando teñamos xa ok total, que temos a súa palabra e el dixo que se comprometía, que esta é unha cuestión que ben saben vostedes que está sometido a moitos cuestións dos artistas, cando sea xa un feito, pois desde a Consellería de Cultura, pois ojalá nos diga que sí e por todo lo alto lo diremos, porque es un vecino del cual estamos moi orgullosos, porque es de aquí e ya vino en muchas ocasiones. Personalmente de ninguén, eu o que estou dicindo é que nos están dando un documento que non se corresponde co estamos falando, como levamos falando durante toda a tarde, de carto público. Se vai a solicitar que ese señor veña por aí. Si me permite que termine. Sí, xa lle estou permitindo. Estamos falando de carto público, estamos falando dunha aportación municipal de 11.000 euros máis 1.500 e pico euros dun escenario do que ninguén fala nada, non sei por qué, pero está aquí no expediente tamén, que non forma parte desta rede cultural 2024, que é outra cousa aparte. E este documento está dentro deste punto no orde do día do pleno. Entón, a mí, que me diga o secretario ou alguén si é posible meter un documento deste tipo no expediente e despois que nos digan aquí no pleno que este documento non vale para nada porque non sabemos se vai vir Borja Quiza ou se vai vir Pito Pérez. E xa de adianto, como vostede ben sabe, que os artistas fan isto, están comprometidos e demais. E xa de adianto que vamos a ter un convenio coa Consellería de Cultura para outros actos culturais que, como ben dixo o compañeiro Jaime, intentarán eliminar esas partidas do erario público para que vayan por outras vías de convenios con outras administracións, como ben sabe vostede tamén. Pero eu o que non entendo é por que hai esa enquina. Non é unha enquina, non terxiverse as miñas palabras. Antes me preguntou, perdón, metendo documentación, están metendo documentación que non se corresponde co punto do pleno. Antes me preguntaron sobre unha factura sobre unha banda de gaitas de aquí de Ortigueira, preguntándome canto duraba a actuación. O sea, vostedes o que non queren é facer absolutamente nada e nada máis. Entonces, esa banda de non ten a palabra vostede, non ten a palabra, que se cale, que non ten a palabra. Primeira apercibimento ao señor Pablo Brejo Caruncho. Entonces, se a vostedes non lles interesa facer absolutamente nada, pois dígano e nada máis. Oye, non queren que as bandas de gaitas salgan o día da patrona de Ortigueira porque son bandas de gaitas e musicales de Ortigueira. Si non queren que sallan, díganllo a eles e demais. Si non quere que saia Borja aquí, segunda apercibimento ao señor Pablo Brejo Caruncho, segundo. Por lo tanto, esa é a realidade. A realidade é que intentamos traballar coa xente de Ortigueira e que sabemos que a xente de Ortigueira quere traballar aquí en Ortigueira. E Borja Quiza é un referente, non teño nada máis que decir. Pasamos á votación do punto. Votos a favor? Votos en contra? Abstención? Prospera o punto. Non sei se hai alguna cousa.
moitísimas gracias a todos e, bueno, ese é un día moi feliz para todos. Moitas gracias.